interpelación. Ten como único punto na orde do día a valoración da situación xeral do Concello conforme ao disposto no artigo do RON 19.3 do Regulamento Orgánico Municipal. Antes de nada, excusar as asistencias de Óscar López, do BNG, Teresa, do Partido Popular, por cuestións médicas, e despois a portavoz socialista, Marta Argiba, e o compañeiro, como se chamaba? Pablo. Bueno, eles alegan cuestións laborais. Recordar aquí que de ningún xeito pode ser eso unha excusa, porque a lei te confire precisamente esos dereitos, están regulados. Por lo tanto, bueno, cada un decide o que fai. Como dicía, vamos con este balance. Teño que dicir que, bueno, chega un pouco tarde porque, efectivamente, revisando o RON, e, sobre todo, ante as publicacións insistentes do PSOE en medios, dicindo que estábamos incumplindo o RON, lóxicamente, nós non queremos, baixo ningún concepto, facer ningún incumplimento, faltaría máis. Bueno, ese incumplimento, en todo caso, debíase, no meu caso, en descoñecemento, e no caso da secretaria municipal, entendo, e é máis que entendible, estaba olvidado. Por que digo olvidado? Porque aquí tengo un certificado dela no que atestigua que o último pleno que se convocou extraordinario foi con este motivo, quero dicir, de debate do Estado do Concello, foi o 4 de marzo de 2010. A ver, é un pouco chamativo, sobre todo por parte do grupo municipal do PSOE, tendo coñecemento, sobre todo a portavoz, un dominio exacto dese artículo, como non o convocaron antes, como non o exixiu antes. Eu estuve aquí dende 2019 hasta 2023 de concelleira de oposición, eles tamén, primeiro no goberno e despois na oposición, e en deixamais ni lle escoitei convocar ese pleno, ni reclamárselo ao anterior executivo local, ni cando formaban parte del, ni nada de nada. De todas formas, o que quero daros é as gracias, porque ao grupo, en especial a portavoz socialista, por abrirnos os ollos e darnos a oportunidade deste balance global, o cal é moi importante. Claramente, nós o que queremos é que os ciudadanos, así o facemos coas nosas políticas de comunicación, estén ao tanto de onde van os seus impostos. Eso é importantísimo. E, sobre todo, estar informados a tempo real, que eso é o que sucede habitualmente. De feito, tanto o BNG como o PSOE fixeron un balance do estado do Concello en medios e despois, curiosamente, solicitan unha xunta de portavoces para ver como está o estado do Concello. Hombre, é un pouco, non sei, contradictorio en sí, porque primeiro teníades que haber solicitado a xunta de portavoces, dicir que mentides, porque, vamos a ver, solicitaches a xunta de portavoces en tres veces e se os denegou deslizades. Se os denegou, pero sabedes por qué. O primeiro o solicitáchedes mediante un email, concretamente a portavoz socialista. Eso non é unha forma de dirixirse a unha administración, para solicitar unha xunta de portavoces. En segundo lugar, o solicitáchedes mediante rexistro, se os contestou, dicindo como teníades que facer, e iso que xa levades un tempiño aquí todos, levamos 2 anos, e outros máis, como ti, por exemplo, fuste concelleira de goberno co anterior executivo, e a propia portavoz do PSOE tamén, efectivamente, foi concelleira, por lo tanto, debería de saber isto, pero ainda así se os mandou unha comunicación para que o solicitades mediante rexistro. O solicitaches mediante rexistro, pero non poñíades a orden do día. Para que queríades unha xunta de portavoces? Bueno, e cando presentades unha serie de puntos que consultaba a secretaria municipal, me di que non corresponde. Tamén se os contestou. E non só eso, fuimos máis alá en pro desa poñía de 7 puntos e se os contestou a cada un dos puntos, por deferencia, porque non había por qué, pero como aquí hai unha política de transparencia plena, todos os puntos están contestados. Non convén mentir a xente, porque, a ver, estos son documentos oficiales de dominio público
e convido a todos os veciños, se o queren ver o que se lles contestou, o poden solicitar a rexistro, que é un documento público que todo o mundo pode ver. Eso por un lado. Despois, bueno, isto é un pouco máis un caso de fai o que eu digo e non o que eu fago, porque claro, o sea, me venís a pedir a mí un incumplimiento que levades vos reiterando, nos levamos aquí 2 anos. Según o RON, ten que ser o primeiro trimestre de cada ano. Eu entrei aquí, este executivo concretamente, en xunio de 2023. Por lo tanto, a mí se me podería achacar en todo caso 2024. Porque 2023, o primeiro semestre, nós non estábamos no goberno. E tampouco lle solicitachedes absolutamente nada. Os populares non nos solicitamos, pero sinceramente, e o digo así de claro, descoñecíamos isto. A secretaria máis eu nunca falamos deste pleno. Insisto, non é por excusar a ninguén, pero é que é normal que ela tampouco o tivera en conta, porque o último foi en 2010. A última convocatoria. Este RON o modificou ante un alcalde que se chamaba Martiño Noriega, convocou 3 plenos en 3 anos distintos, 2008, 2009 e 2010, e despois modificou o RON para él mismo incumplirlo, porque non se volveu a solicitar. Pero bueno, por eso os digo que hai que hablar con esa actitud, en los medios sobre todo, porque non é boa política engañarles, que ao final danse de conta tamén e logo non creen nada do que dicimos. Isto é un pouco máis de exiximos o que nós non facemos e o que nós non cumplimos. Igualmente, ahora que temos coñecemento, evidentemente, vai a ser todos os anos no primeiro trimestre o balance de cada ano. Non hai ningún problema. E coas xuntas de portavoces, acabo de decir, non se os denega porque non. Se os denega porque non a sabedes pedir. E iso que falachedes varias veces, concretamente a portavoz socialista, coa secretaria. Pero, bueno, de todas formas, a portavoz socialista, cando quiso unha xunta de portavoces extraordinaria e cando lle convieu, igual que outras moitas informacións, escribeume por WhatsApp e convocouse a xunta. Esas xuntas tamén, para que saibamos todos, para que saiban os vecinos todo o que se está pidendo. Isto é o RON, o que vou a ler. A Xunta de Portavoces é un órgano complementario colexado, sen atribucións resolutorias. Es que tedes comisións informativas na que non abrides a boca, prácticamente. Aí xa tedes a información. Tedes, a alcaldesa sempre está disposta a respostar e o equipo de goberno exactamente igual. E, aparte deso, temos os plenos. Para que queredes unha xunta de portavoces? Eu, salvo que sexa para facturar, xo digo de verdad que non o entendo. Pero, bueno, se a pedides ben, que tedes dereito, cando digo ben, me refero a axustada ao que di o RON, non ao que di Lucía Calvo, sino ao que di o RON. E non o digo eu, o di a secretaria municipal. Por lo tanto, eso dejarlo claro. Bueno, ahora vamos a centrarnos en Teo, que é o que nos importa todo realmente, ou por lo menos a nós, a este equipo de goberno é o que lle preocupa, Teo. Dende que chegamos en xuño de 2023, o equipo de goberno non fixo outra cosa que traballar cunha ruta clara e con un rumbo certero para o noso municipio. Mostra delo é que, por exemplo, a recente aprobación do polígono industrial, por fin, despois de moitos anos de esperas e promesas baleiras, o truxemos para aprobación definitiva, insisto, por primeira vez no Concello de Teo. Aprobación definitiva en tempo récord, en 2 anos. Sobre todo, digo, tempo récord visto o visto. A verdad que por anterior executivo hubo moitos intentos frustrados de aprobación, pero que ninguno chegou a aprobación definitiva. Por lo tanto, aquí é o que se demostra, o resto é fume. Como xa dixen no pasado pleno do mes de xullo, reiterar que foi un esforzo titánico, dado o documento inicial aprobado polo anterior executivo, concretamente en 2011. Estamos en 2025. E digo isto xa que tivemos que facer moitos axustes en virtudes dos informes sectoriais. Reitero as gracias ao equipo de urbanismo do Concello de Teo polo gran esforzo ante os múltiples requerimentos, tamén a Augas de Galicia e a AXI, como non, da Xunta de Galicia, polo compromiso con este Concello e con todos os teenses na gran axuda en axustar os condicionantes á carretera autonómica.
porque o documento inicial aprobado, pois, bueno, non contemplaba determinadas cousas. Por certo, preguntaban nos medios de comunicación, tanto PSOE como BNG, por este polígono. Bueno, pois aquí está. E o que é sorprendente é a abstención que fixeron sobre o polígono, porque por un lado preguntan por ele e cando o traemos, como o trae o PP, pois bueno, nos abstenemos porque non interesa. Se unha solución, aínda que sexa boa para os veciños, pois nada, nos poñemos de perfil porque o trae o Partido Popular. Bueno, é un pouco como o alcantarillado do Ferreiriño. Un alcantarillado que levan esperando 42 anos os veciños e que cando chega se absteñen. Bueno, a ver, evidentemente, como dixo o portavoz do BNG, nos, gracias a Dios e gracias aos veciños, gozamos de unha maioría absoluta e non precisamos de ninguén de vos para sacar adiante os proxectos, sobre todo este tipo de proxectos en beneficio da veciñanza. Que pasa? Que, bueno, é unha declaración de intencións. O Partido Popular sempre, cando estuvo na oposición, soubo ter a altura de miras e votar, incluso moitas veces en contra da Xunta de Galicia. O que fixera falta contar de estar do lado da veciñanza. Pero, bueno, alá vostedes saberán. Bueno, seguimos con outra das prioridades deste Executivo local. Foi o crecimento e o desenrolo do territorio. Para eso, para fixar poboación e crecer, cedimos unha parcela de suelo urbano consolidado para a construción de vivenda pública, co fin de cumplir dunha banda cun dos preceptos da Constitución española, tan denostada por algunos grupos, para que todos podamos acceder a unha vivenda digna e, como dicía antes, para crecer e fijar poboación. Curiosamente, outra votación na que tamén abstivéronse. Bueno, vostedes saberán. Outro tema importantísimo e outro compromiso cumplido é o tan necesario centro de día, e polo que pude ver e porque levo observado nestes 2 anos, bastante polémico e denostado por algunos grupos. Para empezar, recomendar ao BNG que cando se faga unha foto nun inmueble que sexa o adecuado, porque a foto que fixechedes en unha revista non era ese o inmueble. Tedes que mirar ben cando facedes unha foto por aquelo da responsabilidade. E despois, bueno, seguir con ese intento torticero de vos, de intentar ver que o centro de día vai a ser un lugar desastroso, pois sinto moitísimo deciros que non vai a ser así. Non vai a ser así, primeiro, porque hai unha lei que hai que cumplir. Hai que cumplir unos condicionantes para que a xente vaya a un centro de día tal e como manda e como queremos dende este Executivo, coidar dos nosos maiores e ten que axustarse perfectamente á lei. Ese proxecto agora mesmo está en estudio na Xunta de Galicia. Lóxicamente está realizado por profesionais, como non podría ser de outro xeito. E con lo que nos digan, ou bien subsanaremos se es que hai algo que subsanar, ou simplemente le daremos para adiante, evidentemente. Pero Teo precisa dun centro de día. Insisto, non vai a ser ningún galpón desastroso, aparte de que entonces que me diga a oposición que se fai con los edificios ou naves ou infraestructuras que temos, bueno, que se poden recuperar axudando ao embelecemento do territorio. Hai miles de exemplos, en Santiago mismo, de naves axustadas a hospitais, de todo, edificios, de todo. Porque, bueno, eso do medio ambiente depende do día, non? De outra banda, o centro de saúde, que tamén preguntaban por el. Cando entramos aquí, os terreos non estaban postos ni siquiera a disposición da Xunta de Galicia. Bueno, despois do desleixo de 16 anos de travesía no deserto, non era tampouco sorprendente isto. Tamén encontramos 18 licitaciones en precarios, pero, bueno, antes de continuar, dicir que agora mesmo xa se pode dicir, porque xa está así estipulado ante notario, que os terreos están cedidos á Xunta de Galicia e que está encargado o proxecto, con urxencia, por certo, do novo ambulatorio. Bueno, aparte de eso, nos encontramos 18 licitacións en precario, que máis adiante hablaremos, horas extras sin aboar tanto da Policía como de Protección Civil, o Fondo Social dos subrogados sen consignar, eso sí, comprometido cos traballadores, pero sin consignar,
non só eso, sino que o que había consignado que era dos funcionarios detraído para pagarlle certos importes aos subrogados. Claro, bueno. Sin comentarios, no primeiro orzamento que tuve en 2024, pois, aínda que me lastrou bastante o eso e as 1.200 facturas sin recoñecer e outra serie de lindezas que aquí nos encontramos, aínda que nos entrampou bastante o orzamento, fomos quen de subsanar eso en pro de los trabajadores e os seus dereitos. Tamén nos encontramos, como dicía, o pouco diñeiro que tiñamos, porque era un orzamento prorrogado, aquí ahora hai un orzamento, por certo, anual, un orzamento baseado na observancia do que os veciños queren e necesitan. Encontramos 1.200 facturas sin registrar, sin retención de crédito, os campamentos xuvenís por importe de 65.000 euros adxudicados directamente mediante un email da concelleira María López de PSCT, antes de Son de Teo, e un decálogo de ilegalidades. Es para poner un pouco en situación de lo que nos encontramos. Cultura, outra cosa que tamén nos importa moitísimo. Outro eixe fundamental era visibilizar, Teo, e poñer en valor todo o noso patrimonio, todo o noso talento, todo o patrimonio do que somos poseedores. Elaboramos, editamos unha guía, tanto física como digital, a primeira do Concello, anos, séculos de historia de Teo, prácticamente todo o territorio natural, arquitectónico e intangible, unha guía que recolle a maior parte de toda a nosa riqueza, que non é pouca. Tamén elaboramos e editamos un libro e un cuaderno de exercicios dos bolechas para ensinar aos nenos lugares emblemáticos das 13 parroquias, disfrutando e aprendendo, que é o idóneo. Ampliamos as escolas infantís, é dicir, a oferta formativa con customización, por exemplo, ou fotografía. Doutra banda, incrementamos as actividades culturais tanto de teatro como de espectáculos para todas as idades. No vindeiro mes de setembro presentaremos, xa avanzo, outro libro sobre patrimonio teense. Adecuamos tamén o espazo do auditorio para que sexa un espazo multidisciplinar, que non só sexa para uso interno ou espectáculos. Como mostra delo, tivemos mostras pictóricas e agora en setembro irá a exposición do pintor Rafael Romero Maciá, fillo adoptivo de Teo, e así seguiremos dotando o auditorio de mostras importantes e gratuitas para chegar a cultura a toda a veciñanza, porque a cultura non ten fronteiras e aquí ninguén é forasteiro. Podería falar de máis eixes, evidentemente, pero, bueno, necesitaríamos varias sesións plenarias, entón, trátase de resumir o que fixemos en 2 anos, que incluso nos, eu xa ni me acordaba de haber feito tanto. Tamén tivemos espectáculos para os máis pequenos, como decía, e para os non tan pequenos, pasando por todas as franxas de idade. Tivemos concertos musicais, unha cousa non menor é que organizamos a cabalgata de Reis inclusiva, é dicir, para os nenos que teñen dificultades e non teñen por que renunciar á ilusión. E continuamos coa cabalgata ordinaria que tamén se viña facendo. Ademais de poñer as luces de Nadal, que foron 16 anos sin eles, por suposto nas zonas comerciais, como se fai en todos os concellos. Podedes ir a calquera. Non se ponen nas calles particulares. Se trata de poner un pouquiño nas 13 parroquias, que eso sí que temos que decir lo que cumplimos, que nas 13 parroquias hai un arco, e logo nas zonas comerciais son as que se apoian, porque nós temos a obriga como de apoiar o comercio local. E é o de que se trata, pero xa che digo, non só aquí. Podedes ir a Santiago, podedes ir a calquer concello da contorna. Digo Santiago porque, bueno, é a capital e a temos aí. Seguindo coa visibilización e promoción, como sabedes, este ano nos declararon por fin ao noso querido San Martiño Festa de Interese Turístico de Galicia, o cal tamén foi un traballo incesante con hasta 11 requerimentos de subsanación, aos cales fixemos fronte e fomos quen de resolver e adaptar. Dar as gracias ao persoal de Turismo, Cultura e Arquivo. Dicir que na legislatura pasada o anterior executivo nin siquiera solicitou, dificilmente non lo iban a dar. E a última vez que se solicitou non foron 11 requerimentos, sino que foron 5. Digo porque, bueno,
alguno pensara que o tivemos fácil. Isto fan os técnicos, nos políticos. Continuando coa feria, por primeira vez fomos quen de xustarnos a legalidade a un plan de autoprotección, repito, por primeira vez na historia, con capacidade para 22.000 persoas, tal e como marca a legislación, calquer evento que pase, tanto sea privado como público, e público todavía máis, porque hai que ser exemplarizantes, que pase de 5.000 persoas, ten que ter un plan de autoprotección, tal e como marca a legislación vixente. Aquí non había nada. Bueno, non quero pensar que hubiera pasado unha desgracia. Despois nos botábamos as mans á cabeza. Doutra banda, implementamos rutas de visibilización do románico en Teo, ou tamén rutas dos cruceiros máis importantes en Teo, porque, bueno, como digo, temos que presumir. E hai accións que pouco costan e son moi importantes para que a xente saiba o que está vendo e o que ten alrededor, que é unha riqueza. Continuamos e ampliamos, por exemplo, as rutas que ya existían nocturnas dos petróglifos, incluindo as mámoas, e etc. Seguindo con esa intención que dicía de poner en valor todo o patrimonio. Fixemos xornadas e tertulias sobre os nosos xenerais da Ulla, sobre o camiño portugués, impartida por expertos que temos a gran fortuna de que o camiño pase por Teo, outra riqueza. Tamén ofertamos diversas actividades e andainas en familia, fomentando esos valores de convivencia mentres coñecen o seu concello. Temos tamén andainas interpretativas, como a Fraga de Sestelo, e, como non, somos unha terra cabalar, e iso é algo intrínseco a todos nós. Por iso apostamos e mantemos o concurso cabalar, que é a antesala perfecta ao noso San Martiño. Solicitamos tamén que as nosas rutas homologadas, como son a ruta de Lampai e a ruta dos petróglifos, que foran incluídas na revista especializada Sendas para descubrir un país, na que están todas as rutas importantes. Aproveito tamén para adiantar que vimos de solicitar unha axuda para homologar unha terceira ruta de senderismo, a cal señalizaremos e homologaremos. Faremos o anuncio cando teñamos a resolución. Bueno, a actividade queda de manifesto que a actividade cultural do Concello conta con unha programación estable ao longo de todo o ano, o que inclúe, entre outras cousas, as que acabo de citar e moitas máis, teatro, concertos, maxia, tertulias, exposicións. E gustaréame facer aquí unha invitación, aínda que estades sempre convidados, faltaría máis, formades parte da corporación, que participarades activamente na oferta cultural do noso Concello. Digo, sobre todo, cando hacéis críticas. A ver, este tipo de cuestións non se defenden ni dende o sofá, ni dende a demagoxia. Deféndese participando e valorando, sobre todo, o esforzo que hai detrás de cada actividade. E iso é o que facemos e o que seguiremos facendo, porque criticar, sin ni siquiera asistir a unha soa actividade, hombre, sin pisar un espectáculo ou sin saber o que estamos facendo, sin coñecer a programación, é simplemente falar por falar. Turismo. En esa área, casi inexistente a nosa chegada, por non ter notiña o técnico de turismo contratado todo o ano. Esa foi unha das primeiras cousas en cambiar, porque un concello como Teo, con esta riqueza cultural, patrimonial, natural e intanxible, que menos que aínda que sexa só un técnico de turismo todo o ano. Ademais, no período 2024-25, desenrolamos unha estrategia turística integral cunha programación estable. A estabilidade é unha cousa que a mí me encanta. E, como dicía antes, persoal técnico contratado todo o ano e un orzamento sólido. Non se me ocurre facer esta cousa, non, algo programado. Estas condicións permitiron garantir e continuar a profesionalización da área, así como a posta en marcha de novas iniciativas para consolidar o noso territorio como destino emerxente, porque é o que somos, un destino emerxente despois de 16 anos opacado. Campañas turísticas, destacar a campaña Redescubre Teo 2024, que foi a primeira campaña turística planificada e orzamentada con máis de 40 experiencias nas 4 estacións.
nos eixos da cultura, da natureza, etnografía e gastronomía. Participación plena en todas as actividades, estimación máis de 2.400 participantes. Campaña Turisteo 2025, continuación da estrategia con experiencias culturais, gastronómicas e de natureza, alta participación e aceptación, ademais de poñer en valor todo o que é a restauración, lóxicamente, propia do Concello de Teo. No contentos con esos, campaña audiovisual hostelería 2024, posta en valor da hostelería, restauración local mediante vídeos promocionais. Marca Turismo de Teo, consolidación de unha identidad visual moderna, porque para vender algo, para enseñar algo o vender, tienes que primero crearlo, coherente y recoñecible, unha adaptación de la imagen de Redescubre Teo con iconografía diferenciada. Publicacións diversas en materiais como mapa turístico de Teo, novo politístico, folletería especializada con patrimonio arqueológico, petróglifos, castros, a necrópoli do Monte Piquiño, que sabedes tamén que gracias á Diputación que aceptou o proxecto que lle dábamos se ampliou a limpeza e conservación dese Monte Piquiño, patrimonio arquitectónico, bueno, patrimonio natural, non se trata de leeros aquí todos os folletos que están a disposición de todos os veciños e calquer visitante que veña, porque aquí en Teo non hai ninguén forasteiro. Destacar que apoiamos tamén os nosos xenerais da Ulla, o patrimonio intanxible nas 5 parroquias, como non podería ser de outro xeito. E, bueno, volvendo ao noso San Martiño, fixemos difusión nacional da Feira do San Martiño a través da venda de 5 millóns de cupóns da 11 en 2024. Con isto conseguimos unha doble finalidade: contribuir coa obra social, que é inapelable, e, de outra banda, poñer en valor a nivel nacional a nosa festa, o noso San Martiño. Insertamos anuncios turísticos en revistas especializadas, como Turismo de Galicia, como Turismo Coruña, publicaciones en Fitur, Stand de Silleda. Creamos unha web institucional que en breve presentaremos, que será turismo.teo.gal. Damos as gracias al informático do Concello polo esforzo e axuda, porque foi unha cousa que fixemos aquí internamente como a maioría das propostas, que foi quen esta web de turismo vai a ser moi importante para ver todos esos paisaxes emblemáticos. Tamén temos axuda na creación da Asociación de Artesáns de Teo, concretamente temos 9 artesáns no noso concello, ata niso somos ricos. Só hai que coller os recursos, a riqueza e transformarlos. Pero, bueno, para iso hai que teñer unha liña clara de traballo e saber a onde se quere ir. Xuventude, outra área que tamén tocaré todas as áreas así en xeral, porque todo en particular non se pode. Xuventude, como dicía, necesitaríamos varias sesións plenarias. Xuventude, organizamos para a xuventude en xeral actividades como a xornada do Teo Gamer, unha actividade que sigue escrupulosamente o plan digital familiar aprobado pola Asociación Española de Pediatría e que tivo un éxito abrumador. Instauramos o concurso de curtas con móvil, un concurso novedoso enfocado aos adolescentes, porque as administracións tamén teñen que adaptarse aos tempos. Recuperamos o concurso de postais de Nadal para continuar coa ilusión dos máis pequenos. Organizamos a xornada de xogos de mesa para toda a rapazada de entre 12 ata 25 anos, que culminaron con un concerto musical. Tamén fomos quen de traer aquí o Gladiator Kids, unha actividade que fomenta o deporte familiar e que foi tamén todo un éxito. Tivimos charlas no IES de Cacheira sobre concienciación e tenencia responsable de animais da man de Asociación Aveiro, especializada na temática e colaboradora do propio Concello. Tivemos xornadas da man tamén da Guardia Civil para prevención e actuación ante unha situación de ciberacoso, moi importante. Tivemos cursos, incluso tamén, porque o pasado non está reñido co presente, de inicio a mecanografía, e é moi importante. E logo, bueno, por decir algunhas cousas, deportes, creamos os premios a excelencia deportiva, tiven que escoitar que a excelencia está sobrevalorada. Bueno, dito eso, non hai moito máis que decir.
Creamos os premios a excelencia deportiva para apoiar un pouco máis aos nosos deportistas, que, por certo, tamén temos unha gran canteira en Teo, e dende o Concello presumimos deso. A Gala do Deporte tamén para visibilizarlos. Atendemos todas as peticións das asociacións e clubs por exemplarizar. Bueno, pois, por exemplo, pabellón dos tilos, cambio do calderín, instalacións filtros de termómetro eléctrico, instalación de bomba, posta en funcionamiento de circuitos de retorno, cambios de cristais, pabellón de calo, instalación, os voy a ler todas, instalación de calderín, arranxo de portas vestiarios, instalacións de aros profesionais, instalación mecanismos para adoptar aros a altura de minibásquet, piscina cuberta de luou, lavado de piscinas, conservación e mantemento de maderas, platos de ducha, piscina descuberta dos tilos, lo mismo, lavado de piscina, conservación e mantemento de maderas, instalación de malla protectora, platos de ducha. Isto todo é un traballo inxente, un traballo inxente. Campo de fútbol da Cantoñeira, campo de fútbol de Reboldelo, campo de fútbol Juan Amado, campo de fútbol As Medas de Rarís. Podería dicir todo o que fixemos e despois na vosa turno de intervención queredes que os lo diga, sin problema. Campo de fútbol de Vesiña, Recesende, pistas exteriores Os Tilos, pistas exteriores Aguas Mansas, pistas exteriores IES Cacheiras, aquí retirado de redes en la maioría delas porque estaban desfeitas e eran perigosas. Instalación de rede protectora, bueno. Pistas exteriores de Recesende, limpiado de pista, pintado de líneas, instalación de redes, pistas exteriores, campos de Mirabel, arranxo de muro, que eso se invadía e llevaba años así, drenaxe de agua na pista, arranxo de canastras e porterías, colocación de focos, instalación rede protectora, fondos pistas, reiteradas mallas antiguas, e así en todas as pistas. Aquí teño o documento. Pero, bueno, non se trata... A xente, gracias a Dios, sabe a tempo real o que vamos facendo nos núcleos que vive. Lingua. Con respecto á lingua e respectando a filosofía que para nós é importante, lóxicamente de promocionar o galego dende a administración, pero tamén de máximo respeto, porque a lingua non pode ser nunca unha imposición. Eso é o que acaba coas linguas, precisamente, as imposicións. Como digo, respetando esta filosofía de que nós, todas as publicacións que facemos son en galego, lóxicamente, a propia web institucional, aínda que tamén agora está en castelano e en inglés, porque nos o que apelamos é que a xente nos coñeza, estar no mapa. Pois, por exemplo, outras actividades a destacar, a festiña apego con formato magosto foliada, actividades apego mensualmente entre outubro e xunio, colaboración con a lingua, participación no programa Youtubeiras, participación no programa Enregueífate con obradoiros nos centros escolares, incluindo o traslado do alumnado participante, que neste caso faise cargo o Concello. Participación no club de debate, facéndonos cargo da formación do alumnado e dos traslados dos grupos ás xornadas. Cabe destacar que nos 2 últimos anos chegamos á final, foron finalistas os nosos chicos. Fixemos tamén, convocamos o primeiro concurso de relato curto en galego, colaboración co programa Falaredes da Xunta de Galicia con actividades para Teo como os obradoiros de banda deseñada, grafitis, concerto de Nadal con música en galego e actividades cos bolechas. Celebración das letras galegas mediante actividades para as familias, centros escolares e veciñanza en xeral. Colexio Ramallosa, solicitamos que o peche desa campaña 21 días co galego para máxima visibilización fora aquí, nun colexio, concretamente na Ramallosa de Teo. Bueno, vamos a pasar de ar. Igualdade, entre outras cousas, seguimos, como non podería ser de outro xeito, conmemorando as datas sinaladas como 25N ou 8M, constitución da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero e as sucesivas convocatorias para o seu funcionamento en formación dos membros. Participación con presencia da Carpa do CIN en actividades familiares no San Martiño, no concurso Cabadar, en calquera cousa que organice este Concello.
cursos de autoestima para mulleres nos centros escolares, cursos de primeiros auxilios, biodanza, talleres creativos, etc. Todo isto enfocado á muller, por suposto. Andainas de mulleres entre os meses de marzo e xuño, actividades para traballar a igualdade coas familias ao longo do ano, como son os contacontos, concertos, escape room, teatro, etc. etc. Obradoiros como das historias de vida ou historias de TEA que tratan de vida de mulleres tensias anónimas e que rematan con unha exposición. Colaboración con centros escolares para a formación de talleres en materia de igualdade contra a violencia de xénero, ou non podría ser de outro xeito. Cursos de defensa persoal para mulleres, parece unha tontería, pero son importantes e de gran aceptación, por certo. Colaboración co grupo de adolescentes do FOPIA, ofrecendo obradoiros en materia de igualdade. Primeira festa da muller rural e levarase a cabo tamén a segunda este ano, no mes de outubro. Faise concretamente en outubro porque o día 15 se conmemora o Día da Muller Rural. Educación, fomos queren de facer un simulacro, pensamos que era moi bo facer un simulacro de evacuación como previsión e formación para todo o alumnado, xunto co 061, xunto coa Policía Local e xunto co Servicio Municipal de Emerxencias, o cal dende aquí dou as gracias pola súa entrega e pola súa bo facer. Colaboramos tamén co Departamento de Educación Física para a formación de primeiros auxilios, colaboración co Departamento de Educación Física para o roteiro do Camiño de Santiago, colaboración co intercambio da Batalla de Cacheiras e coa AMPA cando foi solicitada. Nos CEIP, todos os traslados que teñen que ver con actividades do Concello ou que as direccións dos centros solicitan, asumímolo dende o Concello, que isto é un gran alivio para eles. Despois, desde sustitucións de canalóns, baixantes, encauzamento de aguas nos edificios, facer as ocas, que moitos destes edificios estaban sin as ocas, cousa que lle corresponde ao Concello e é bastante grave. Limpeza, arranxo e sustitución de elementos nos parques de xogos, concretamente este foi na Ramallosa, colocación de canastras e sustitución de outras, isto foi na Igrexa Calo, posta a punto da aula exterior no CEIP Igrexa Calo para apoio da aula. Estamos falando de todo o que facemos con fondos públicos aquí, con fondos públicos do Concello, fondos municipais. Non vou a falar da reforma integral da Igrexa Calo, conseguida por este Executivo, ni do cambio da cuberta integral do Colexio Hostilos, que estaba vertendo auga, ni do cambio de caldeira tampouco, porque se con fondos da Xunta de Galicia. E, por dicir máis cosas, colocación de tarima nas aulas de infantil, con CEIP a Ramallosa, nos CRACs, pois sabedes que apoiamos especialmente os CRACs, incluso cando traen iniciativas como foi a do comedor, sabedes que esa é unha decisión concretamente da Xunta de Galicia e que ten que obedecer, lóxicamente, porque non é un xogo. Sabedes que hai moitos nenos pequenos con intolerancias e, evidentemente, non poden aceptar dende a Xunta de Galicia o sistema que plantexaban. Non con mala intención, todo o contrario, pero, os expertos son realistas e os nenos pequenos tenden a cambiar a comida, un sistema de tupper non valía. Pero, ainda así, nós pensando que a lo mellor o aceptaban, fomos quen de adquirir determinados materiais que despois, aí quedan á espera de se en algún momento se presenta un proxecto na Consellería máis axeitado. Como dicía, aboamos tamén todos os traslados que teñen que ver coas actividades do Concello ou que as direccións dos centros nos solicitan. Sabedes tamén que aquí había unha reforma integral da Escola de Cacheiras, só estamos falando de fondos municipais, pero evidentemente esta Escola de Cacheiras, que foi unha subvención que conseguiu o anterior Executivo para a súa reforma, ten unha parte que é municipal, unha parte que pon pequena, pero é unha parte importante que poñe o Concello. Entón, é unha reforma, como dicía, iniciada polo anterior Executivo, pero que nós tivemos que hacer frente a unha serie de atrancos importantes cando entramos, como foi, pois que non había ningún sitio cando entramos un 1 de xuño e nos pensábamos que estaba,
que estaba un aluguer xestionado, pactado, falado, e resulta que non, que tivemos que vernos con ese apuro de onde metemos os nenos, onde metemos os muebles, onde metemos todo. Bueno, finalmente fomos quen tamén de solucionarlo. Ainda seguimos con atrancos, pero bueno, este curso sí que xa garantizamos que va a dar comenzo ali como debe de ser. Porque, bueno, o contratista que saiu na licitación tamén retrasouse de unha maneira estrepitosa, despois hubo problema dende a Diputación que tamén se atrasou o de dar os permisos, bueno, para o alumbrado e demais, porque atravesa unha carretera da Diputación, claro. Reparacións e mantemento en todas as escolas, incluindo tamén a Biblioteca Lucho do Peto, en Oaido, e a sede en Solláns. Apoiouse a dirección do CRA na adaptación de medidas de seguridade en todas as escolas, ademais de formación que continuará neste ano para o profesorado, así como a evacuación de cada escola. Como dicía, isto é tamén moi importante, saber como reaccionar ante determinadas situacións. Despois, a xente levase as mans á cabeza. Ademais, estáse agora a colocar novos timbres e cerraduras tras o acordo coa dirección. Ademais de todo isto, que fui un pouco desgranando en determinados centros, dicir que tamén mantense reunións coas AMPAs e direccións de centro de maneira habitual por parte da concelleira, a pesar do que aquí intencionadamente intentouse deslizar, con moi mala fortuna, dende logo, porque a verdade só teño un camiño. Tamén facemos actividades para alumnos en todos os centros, en coordinación coas direccións, por suposto, de centros, como foron as catas de queixo, obras de teatro, exposicións, saídas culturais, etc. etc. Poderíamos seguir, bueno, limpiezas de canalóns, recarga e posta a punto das caldeiras. Como dicía, a maior parte dos centros estaban sin as ocas obrigatorias. Aumentamos a formación en todos os ámbitos e edades, como, por exemplo, en apoio a esa educación tamén, a implementación de cursos de informática para maiores e tamén para os pequenos, os cursos de manexo do móvil tamén para os maiores. Eso tamén é educación, non só está nos centros, evidentemente, e nós temos que apoiarlo. Servicios sociais e escolas infantís. Pois, bueno, dende que chegamos tamén, ningún neno empadroado en Teo volveu a quedar sin plaza, nin ningún servicio de conciliación, porque cando nos chegamos aquí nos encontramos tamén con eso, que estaba unha licitación feita, creo que era o Diverteo, pero non estaban todas as plazas consignadas, cando as propias funcionarios xa decían, non, pero si xa se sabe que sempre quedan nenos fora dos empadroados en Teo. Agora non, agora se consignan as plazas, incluso alguna máis, por si acaso. Ampliamos os horarios de Teocoida, adoptándonos a conciliación das familias o máximo posible. No SAT, aumentáronse plazas para dar cobertura ao 100% á demanda existente, excursións dos maiores, máis do mesmo. Agora tampouco ninguén queda sin plaza. De feito, temos realizado incluso outra segunda quenda con, bueno, son unhas excursións que, a verdad, teño que dicir que gustan bastante. E agora ninguén queda sin esas excursións. Actividades de memoria para os maiores, ninguén dos que se anota, claro, porque lo que non pode ser es que pasa o plazo e acórdome 10 días despois. Actividades de memoria para os maiores, ampliamos con un grupo máis na parroquia de Calo, concretamente en Vilar de Calo, que o solicitaron e, lóxicamente, si se pode, o vamos a atender, e se non podemos, faremos un esforzo. Alzheimer, con respecto a estas actividades enfocadas a esa terrible enfermidade, aumentamos plazas e horarios para dar cobertura ao máximo, o 100% das persoas que solicitan este tipo de actividades. Nas escolas infantiles, ademais de intentar solventar problemas como o aire acondicionado, que se viña producindo non dende fai 2 anos, sino dende que dende que sufrimos estos veranos con tanto calor, prácticamente dende que se construiu a escola. Pois, bueno, non se contemplou que tivera aire acondicionado, por aquilo de que isto é Galicia, pero isto parece el Caribe galego, por lo tanto, solventamos tamén esa problemática. Bueno, aparte deso, outras accións, sustituímos a vallo da Escola Infantil dos Tilos, que estaba en moi mal estado e constituía un risco. Na escola, concretamente de Calo, sustituíronse o papel das ventanas por estores, sí, é dito papel.
Sobre isto casi mellor non decir nada. Estou falando do dormitorio dos pequenos. Tiñan papel nas ventanas e fomos quen de poñer estores. Porque, bueno, os nosos nenos, igual que os nosos maiores e igual que os nosos tenses, merecen o mellor. Licitacións. Bueno, cando chegamos aquí, ademais de outros atrancos que xa fun deslizando, como un orzamento prorrogado, e o pouco que quedaba estaba comprometido, ou incluso máis, xa digo, 1.200 facturas sin recoñecer. Na partida de educación, recordar que tiñamos 0 euros. Tamén tiñamos, que era un reto, os 18 grandes contratos en precario. E non precisamente por un ano nin 2, sino incluso hasta en algún caso por 8 anos. Bueno, isto xa fala por sí mismo. Con respecto a esos 18 contratos en precario, dicir que a día de hoxe, bueno, vos o sabedes, porque quero pensar que cando vides as mesas de contratación, sabedes o que estades facendo. Porque despois, cando leo na prensa, no, es que o Concello está atrasado, es que non sei se os dais cuenta que nas mesas de contratación estades nas carreteras, nas grandes obras, nas licitaciones, eso xa é un dibullo casi perfecto de todo o que aquí se está facendo, pero ainda así, de novo, gracias ao Grupo Socialista por permitirnos recordar todo o que fixemos, que non é pouco, e además así de paso os veciños tamén refrescan a memoria. Ainda que xa digo, temos unha política de plena transparencia. Asesoramento xurídico, uno dos contratos, xa está licitado. Campamentos, recordar aquí que cando chegamos tiñamos unha adjudicación directa de 65.000 euros. Bueno, isto é unha prevaricación de manual, pero bueno. Agora todos os anos sae esa licitación en tempo e forma, como debe de ser, porque a administración debe de ser exemplarizante. Eso non quere decir que non che podas equivocar ou cometer algún erro, aínda que non sexa intencionado, pero isto, 18 contratos, non creo que sexan un error, e o territorio, o estado do territorio tampouco creo que fora un error. Escolas deportivas, lo mismo, antes tampouco se licitaban, están licitadas, estamos en proceso. Non, xa está rematada. Rozas de camiños está licitada anualmente, dende que chegamos. Antes tampouco se licitaban. Outra prevaricación de manual, porque son contratos que exceden do contrato menor. Lixo, pois un contrato que leva moitísimo retraso, son eu a primeira que o digo, e que tamén, como non, estaba en precario. En primeiro lugar, o estudo do territorio para facer os pliegos, porque non son uns pliegos normais, e facelos o máis completos posibles, tardou máis do previsto, xa que foi un estudio de territorio pormenorizado. Sabedes que somos unha terra que ten un territorio mixto, temos urbán, temos rural, e non se necesita o mismo no rural e non se necesita o mismo no urbano. Evidentemente, son dos conceptos totalmente distintos. A parte deso, unha vez que sacamos os pliegos, nos encontramos con atrancos. Por exemplo, a CIGA presentou unha reclamación que non foi aceptada finalmente, pero que paralizou, lóxicamente, porque o TACGAL ten a obligación de paralizar, revisar. Despois, outra das empresas presentou, xa está comentado aquí varias veces, outra reclamación que nese caso sí que foi aceptada. Os nosos xurídicos e eu tamén, tras a experiencia que teño na administración pública, evidentemente era bastante discutible, pero non nos podemos enrocar, nós temos que pensar nos ciudadanos, non nos podemos enrocar ahora mismo en un contencioso administrativo, porque a lei en ningún modo nos dice que teñamos que dicir cantas persoas van un lote ni cantas van a outra, pero bueno, que sabedes que estaba presentado en 2 lotes. Uno tamén para un pouco obra social, centros especializados. Bueno, se resolven os recursos plantexados e aceptámolos, ya digo, era discutible, pero aceptámolos. Tamén dicir que estes recursos son gratuitos, presentarlos, cosas coas que eu non estou de acordo, porque se presentas algo tens que estar seguro, paralizar por paralizar, bueno, os veciños saben perfectamente. Igualmente, agora mesmo este proceso está moi retrasado, evidentemente, volvo a decirlo. Estamos en proceso de apertura de sobres, como sabedes os que estades nas mesas, creo que neste caso é o PSOE. Abreuse o sobre A, pero faltan os sobres B e C. Bueno, é o que digo, vostedes sabedes perfectamente como está eso, e, bueno, ahora hai que seguir os pasos e esperar que non nos presenten máis
algún sindicato ou alguna historia, sobre todo porque son cosas que non obedecen tampouco, realmente non teñen un fundamento xurídico, pero que, se aproveitan de que queremos sacarlo pronto. En fin, tamén licitado os servicios na nube, sabedes, correo electrónico e demais. La RPT, despois de 2 intentos de RPT polo anterior executivo, con seguinte cargo, lóxicamente as empresas cobran, non foron capaces de sacar adiante a RPT e agora mesmo este executivo, como sabedes, porque me tedes preguntado por iso en algún pleno, está en negociación con sindicatos. Seguimos en negociación porque, as cosas hai que facelas, pero hai que facelas ben. Sabedes, además, que isto a mí me corre moita prisa porque, como os 18 contratos falabades dos reparos que me botabades en cara, claro, os reparos que me levantan son todos como consecuencia de que ni la luz está licitada, ni nada estaba licitado. Cada vez serán menos hasta que sean 0. Pero es como consecuencia destos contratos que yo heredé. Gimnasio e piscinas municipais. Desto xa se falou bastante. Con 50.000 euros por el medio incluso. Esto está en proceso de licitación. Sabedes que hemos traído aquí ao pleno los pliegos para la delegación en la alcaldía y saldrá en breve. Agora mesmo estamos traballando e a punto de finalizar en algunos casos con pliegos dos contratos de telecomunicacións, do plan de emerxencia, do plan de prevención, cos pregos de suministro eléctrico, o renting de vehículos. Estos son los que estamos e sacaremos ahora con inmediatez. Pero isto todo é moitas horas de traballo, que non nos queixamos, vivimos aquí para isto precisamente, para poñer a casa en orden e o Concello de paso. Doutra banda, decir que anualmente, como comentaba, temos orzamentos anuais, cosa que antes non sucedía, aprobábase un orzamento e prorrogábase ad nauseam. Esa era a dinámica. Teño que decir que unha traballeira, facer un orzamento serio e alonxado de incrementos de ingresos, como se facía antes cos terreos esos fantásticos que se iban a vender e que despois de 8 anos só se vendeu un. Nos igualmente creemos que unha administración que se precie ten que cumplir coa lei. Eso é inapelable. E, aínda que no Goberno Central, que tamén o que marca as normativas, non sexan capaces de sacar adiante un orzamento, os demás sí que non lo exixen. Debe ser filosofía da casa. Cando entramos tiñamos tamén máis datos, unha débeda viva de 3.389.631,37 euros, máis esas 1.200 facturas que non estaban contempladas neste dato. E agora mesmo, cos amortizaciones de débeda que fago cada vez que hago unha incorporación de remanente, temos 2.013.331,91. Eso sí, coa diferencia de que, por enriba de todo, triplicamos a inversión no Concello. Cosa que ahora mesmo os vou a desgranar, que vamos a facer un repaso de todas as obras tamén. Transporte urbano. Aumentamos as frecuencias en liñas internas e implementamos a liña do bus Lanzadeira. Por exemplo, agora se me ocurre, Lampai e Coira non tiñan autobús ás 7 da mañá, cosa que pedían para os estudiantes que hai ali e para tamén a xente que é traballadora. Agora gozan dese servicio. Como dicía, o bus Lanzadeira. Aquí, como sabedes todos, hubo un intento frustrado por parte deste Concello, concretamente desta alcaldesa, de chegar a un acordo co Concello vecino de Santiago, concretamente coa alcaldesa, que ao principio recibiu con moito, e eu agradecía, ademais, públicamente, recolleu con moito entusiasmo e dixo que o iba a valorar. Despois de 9 meses da valoración, nos contestou que esa línea xa existente que pedíamos, a número 6, que fixera 1,5 km máis, que chegara hasta Gadis, a rotonda coñecida como Gadis de Cacheiras, por certo, pagado das arcas ceenses. Non era de ningún modo lesivo, de ningún xeito lesivo para o Concello de Santiago, nunha liña xa existente, implementada, e era 1,5 km máis que pagábamos nós. Además que nós, evidentemente, pensamos que era un beneficio tamén para a capital de Galicia, porque aliviaba o tráfico rodado, unha necesidade que calquera nos damos conta dela. Aparte de eso, apostábamos polo medio ambiente, porque hai que apostar seriamente. Apostamos tamén polo transporte público, como non podría ser de outro xeito, pero, nos contestaron, hai que respetarlo, e así o respeto, evidentemente.
pero, bueno, é bastante discutible, aínda que, bueno, eu creo que os veciños poden sacar as súas propias conclusións. Nos contestaban que había que contratar, non tenían claro si 5 ou 6 conductores, insisto, un trayecto de 1,5 kilómetros de unha línea existente, dando a volta entera non eran ni 10 minutos, está cronometrado. E que tiñan que comprar tamén autobuses novos. Entón, bueno, e de feito deslizaban unha frase tamén, está aí o informe para ver, que dicían que claro, que si vendo isto e o facíamos, o resto dos concellos da Coroa, da primeira Coroa, querrían o mesmo. Claro, es que se trata deso, é o desexable. Se trata de chegar a acordos. Somos veciños, son servicios, e logo, claro, xa lle dicen que non me falaran máis da mancomunidade, porque se non podemos chegar a un acordo ventaxoso para eles e, por suposto, tamén para Teo, non oculto. Que me estás falando? De facer turismo institucional? A mí eso non me interesa. Bueno, con respecto a rutas internas, melloran, bueno, decir que ese servicio, como nós, o que queremos é dar solucións aos veciños, é do que se trata e para o que está aquí o Partido Popular. Implementamos esa liña de bus lanzadera con moi boa acollida. Os primeiros datos recollidos son de moi boa acollida, máis de 1.200 persoas. E, evidentemente, ampliamos esa liña porque a Santiago, por ser, a ver, hai que ser tamén realistas, lle planteábamos hasta a rotonda do Gadis, al poñerla nós, o que fixemos foi ampliarlas dende o xudgado, pasando por toda Ramallosa, pasando por todo Cacheiras, pasando por todo Montouto e achegando aos ciudadanos ao bus urbano. Só ten que pagar e facer un transbordo ali. É o que pudimos facer co que tiñamos. Xa digo, ten moi boa acollida. Con respecto, de feito, estamos pensando incluso ampliar os horarios, aínda que non queremos que se solapen co metropolitano, todo ten un porqué. Con respecto ás rutas internas, melloramos a frecuencia e reorganizamos esas rutas en algunos casos para evitar que, precisamente, el comentario que había generalizado no Concello de que as rutas de Teobús iban vacías, que estábamos pagando todo eso para nada. E, bueno, como dicía, aumentamos Lampall e Coira para cubrir necesidades reais, lógicamente, con un criterio axeitado. Máis cousas, por exemplo, prevención do fuego, eso que tanto nos preocupa a todos, que estamos bastante consternados por todo o que está pasando en Galicia, por todo o que está pasando en España. Pois nos firmamos en verano, antes de todas estas desgracias, porque a prevención é o que ten, e é importante. Asinamos un convenio coa Xunta de Galicia bianual para a contratación dunha cuadrilla antiincendios a maiores dos medios que xa tiñamos, que son poucos, evidentemente, e ante unha catástrofe así, non hai nada que chegue, evidentemente, pero a prevención é importante. De feito, tivemos varios conatos que, gracias a Dios, quedaron en eso, en conatos. E esperemos, hai que tocar madera. Bueno, isto era algo que tampouco se estilaba neste Concello. De feito, eu, cando gañamos as eleccións, pero fixemos unha nota de prensa dicindo que non se había solicitado dende aquí, que nos contestaxedes a través da web institucional, a un partido, que non se había, bueno, solicitado isto á Xunta de Galicia, e que consideramos que era moi importante, bueno, que non era tampouco nada lesivo. Se me contestou que eu non sabía os medios que tiñamos no Concello. Sí, el Servicio de Emerxencias Municipais. Tenemos unha extensión de 79 km cuadrados, evidentemente 7 persoas, si podemos ter 14, mellor, non? Bueno, seguimos. Noutra orden de cousas. Urbanismo. No urbanismo fixemos 3 modificacións, como sabéis, puntuais, non sustanciais, tras a observancia das necesidades no propio departamento e postas de manifesto pola propia veciñanza. Foi un esforzo inxente, porque teñen moitos condicionantes, dado o volumen de traballo e os poucos recursos humanos que temos en urbanismo. Cousa que tamén estamos a subsanar, incorporando novas plazas, a pesares do esforzo, isto mereceu a pena. Bueno, incorporamos máis, vamos a intentar, xa incorporamos 2 policías, porque a seguridade tamén nos preocupa, e a nos preocupa todo. Entón, evidentemente, na medida das nosas posibilidades, temos que facer incremento de persoal.
Aí ben vedes os orzamentos que sempre contemplan máis persoal e que en breve sacaremos novas contratacións, novos procesos, quero dicir. Bueno, igualmente, calquer esforzo por la veciñanza é moi gratificador, evidentemente. Aproveito unha vez máis para dar as gracias ao Departamento de Urbanismo, a todos os departamentos en xeral do Concello que están traballando arreo para sacarnos desta situación a todos. Eu tamén comprometí en campaña o plan de arranxo de viario público, unha cousa demandadísima e que sigue sendo demandada en calquera parroquia, calquera das 13. Eu comprometí que actuaría nas 13 parroquias e que faría un plan de emerxencia ao cual estamos, e claramente, vos vides as mesas de contratación, sabedes do que estamos a falar. Entón, bueno, por facer tamén dotación de servicios básicos de alcantarillado, como ese do Ferreiriño que falábamos, como da Torre, que foi recentemente licitado, como a primeira fase do Ferreiriño, que xa o fixemos con fondos municipais, ahora estamos falando da segunda fase. Tamén en San Domingo fixemos conexión, bueno, unha serie de cuestións. Outra obra que vamos a hacer recentemente porque non está rematado o alcantarillado tamén na Insua, que faltaban 18 metros de tubo, o sea, o que decimos de ir a vixiar as obras e constatar que estén todo ben. Bueno, esas obras tan necesarias, vamos a facer un recordatorio, a verdad que me asombra todo o que fixemos, Vou a leros... Bueno, estamos falando de financiados con fondos municipais. Logo habería outros financiamientos, como son as da Xunta de Galicia, mediante, pois, bueno, subvenciones de concurrencia competitiva, convenios e demais. Financiamento con fondos municipais. Bueno, falo dende 2023 ata, bueno, a data na que estamos. Fixemos un aporte extra na obra da Pedreira, en Calo, por conceptos no contemplados e necesarios para a obra Matiz, como, bueno, ali quedaban unha serie de deficiencias importantes, fomos a visitar a obra e os veciños, bueno, estaban en pé de guerra, como era normal. Fomos quen de subsanarlos. Tamén mellora e arranxo do parque infantil da Torre, obra que estaban todas as maderas podridas, fuimos a ver ao carpinteiro que o fixo, porque evidentemente había unha factura aquí de haber feito unha reforma e resulta que o que puso foi maderas en riba das podridas. Claro, xa lle explicamos que iso así non funciona. Obra de mellora e arranxo do parque infantil de Castres, Oza, segunda fase de rehabilitación do cruceiro de Luou, depósito de vehículos abandonados, que foi moi polémico, no núcleo de Lucí. De feito, xa estaba cementado e perimetrado. A nos parecía eso unha locura. Ti non podes plantexar un depósito de vehículos en medio de un núcleo e pretender que te fagan de policías aos veciños, e non só eso, sino que tamén con toda a insalubridade que eso conlevaría. Fixemos un depósito de vehículos, de paso dimos de baixa o que estábamos pagando en unha empresa Tremeve que nos lo tramitaba. Ahora non, ahora os vehículos van ao depósito de Teo e non se paga a ninguna outra administración. Tratamento e conservación do cruceiro de Ameneiro, limpeza tras la vandalización tamén do Peto de Ánimas, unha mágoa que a verdade é que non o podo entender. Restauración integral da Cruz do Calvario da Campo da Festa de Reis, sustitución da instalación e tubaxes de saneamento por inundación reiteradas en vivendas dos Tilos, aporte extra tamén a obra de Cachóns, unha obra que non estaba consignada, a ver se pavimentaba todo, o cal estamos de acordo. De feito, foi unha obra que recordo que pideu este concelleiro que está aquí ao meu lado, José Manuel Guerra, pero claro, non se pode perder o obxecto das obras. O que se precisaba e o que se pensou nesa aldea é que, se pasaba algo, tenía que entrar unha ambulancia, e non entraba. Entón, tuvimos que hacer un aporte extra para retirar e facer un muro de contención, para que a cousa quedara ben feita. Tampouco estaban o soterramento de servicios contemplado, o sea, o que lle pedimos aos vecinos non o facemos nós. Bueno, tamén o fixemos. Construción do parque infantil do Cachóns, en Vilar de Calo, repintado e señalización na urbanización dos Verxeles, viario municipal de Nespereira, viario municipal nos Tilos, en varias rúas,
sustitución rede de saneamiento e pluviais de Cacheiras, viario municipal en Camiño de Vilares en la Rúa de Franco, construcción do parque infantil situado ao carón da Casa Común de Oza, obra de división de vestuarios para facer uso o equipo femenino na SR Calo, porque, bueno, foi unha petición que fixeron e que, sinceramente, tiñan toda a razón. Viario na urbanización Os Verxeles, Os Rosales, perdón, viario en Coira, acondicionamiento de viario en Texese, acondicionamento do terreo exterior na Casa Común de Francos, viario municipal en Nagrela, viario municipal en Chaves, viario municipal en Balcaide, rede de aguas pluviais en Mazas, outra cosa que estaba contemplada a obra, pero aí claramente, pola cantidade de agua, necesitaban unos tubos. E xa que faz as cousas, bueno, tivemos que facer aparte esos tubos. Saneamiento no Ferreiriño, a primeira fase, sinalización na zona de Carballeira de Francos, viario despasando en Mouro Morto, viario municipal en Pite, reforma do consultorio de Pontevea, sabedes que é un inmoble que é de titularidade municipal. Lóxicamente, cando ese dispensario, que non é un ambulatorio, pechará cando veña o novo centro de saúde, pero nese momento decidiremos a que se destina, porque al lado hai un colexio, polo tanto, pode ser unha boa biblioteca, veremos que opcións plantexamos, pero o que non podemos deixar é caer o dispensario, e aparte, mentras se construe, facemos tamén, rehabilita, facemos doble ahorro. Por que? Porque se levan, desde que se pechou ese consultorio, se levan pagando os andamios para que non caiga a cornisa e os módulos que temos nos consultorios de Cacheiras. Entón, bueno, xestionar é eso precisamente. Viario municipal de Pedrouso, viario en Bustelo, viario no cruce de Solláns, restauración do cruceiro de Freixeiro, saneamiento para aguas residuais en San Domingo, como falaba antes, recollida de pluviais e canalización de aguas para evitar deslizamiento do terreo que manifiesta perigosidade para os peóns e nos tilos. Esta era unha problemática que levaba 30 anos aí, casi nada. Rúa Tallo, viario municipal en Vilela, viario municipal e a Ponte Pequena de Rarís, rehabilitación colector, saneamiento por inundacións reiteradas en garaxes, aparcamento en aguas mansas, aparcamentos sin coste, en este caso, para as arcas municipais, é dicir, para os veciños, tanto na zona de Cacheiras como na zona, bueno, ambos en Cacheiras, uno máis arriba, cerca del Gadis de, sabéis onde está? Cerca del Gadis de Cacheiras, e outro en Correos, con coste cero, insisto. Cruceiro do Calvario de Reis, recollida de pluviais e canalización de aguas en Vilaverde, viario municipal na Devesa, acondicionamiento do viario Eneo dos Ferreiros, terceira fase de adaptación e mellora do entorno do cruceiro de Luou, enlosado e bancadas, nos estamos refirindo a eso, perímetro do citado cruceiro, restauración do muro de Luou, que sabedes que caeu unha parte, a rúa que leva ao campo da festa, o Calvario de Reis, vaya. Impermeabilización da cuberta da Casa Común da Torre, asfaltado na Casa Grande de Cornide, asfaltado en Santa María de Teo, concretamente o campo da festa de Vilachaíño a Iglesia, Guldrís, Insua, Cepeda o Piro, que están en execución e só falta pintarlos, a rúa urbana conocida como Cafetería do Che, así un montón de Cerdeira, en Vilariño, bueno, e poderíamos seguir, e máis que vamos a seguir, porque evidentemente, a pesar do que estades escoitando, falta todavía el doble, no, el triple e el cuádruple, porque isto é como unha casa, cando non o mantés, todo se te ven abaixo. Para mí, para este executivo de goberno local, é un orgullo cumplir co prometido, que sabemos que nos falta aínda moitísimo. Pedimos certa paciencia porque non nos olvidamos de ninguén e todo o mundo está pedindo por todo sitio al que vamos, que sempre estamos no territorio, nos din, por favor, arreglame aquí, por favor, por favor. Xente incluso, como era o caso de Balcaide, dúas familias que non podían
prácticamente acceder á súa casa. Claro, eu teño outro concepto do estado de benestar. Bueno, como dicía, un orgullo cumplir co prometido á ciudadanía na campaña electoral. Coa palabra dada, o Concello precisaba deste desenvolvemento claro e ambicioso, ademais de respetuoso con todo o medio ambiente. Pero eso non é impedimento para facer as cousas ben, con cabeza e con proxectos serios e viables. E se ti non podes, tes que buscar financiamiento, donde sea. Esa é parte do teu traballo como alcalde. E non me vale lo de, es que a nos non nos daban, eso é unha mentira. Todos os días vemos, todo o mundo ve nos periódicos que se dan a todos os concellos de todos os tintes políticos, incluso aquí na contorna, por exemplo, tenemos o caso de Ames, tenemos o caso de Brión, tenemos infinidade de casos de todo tipo, Santiago tamén. Si ti pides e visibilizas, porque non vale abrir a boca, non, es que eu creo que necesito eso, non, hai que hacer informes, hai que presentar as cousas, ese é parte das túas funcións, visibilizar. Por qué? Porque tú sí e outros a lo mellor teñen que esperar un pouco máis. Isto é o que levamos a grandes rasgos, digo, traballado nestes 2 anos de goberno. Por iso, cando leo que estamos instalados no de antes, bueno, pues, que baje Dios e o vexa. Evidentemente non imos a parar, como dicía, e sabemos que aínda nos falta moitísimo para contrarrestar estes 16 anos de goberno. Pero somos un equipo capaz, cohesionado e motivado. E a vista está, acabo de expoñer en líneas xenerais todo o que fixemos, porque evidentemente non o digo todo, necesitaríamos varios plenos, xa que evidentemente non se trata diso tampouco, todo o mundo sabe o que se está facendo. E outras xestións que, por exemplo, tampouco digo, como as pantallas de Adif, que dito pola propia directiva de Adif, que se cambian, dito aos propios veciños, porque a alcaldesa se meteu polo medio, senón non se cambiaban. Non podemos evitar que se poña, porque hai que cumplir coa lei, pero evidentemente si podemos mellorar. E iso foi o que fixemos, que se instalen pantallas, cumplindo coa normativa, pero transparentes. Desa mesma forma, as casas non quedan opacadas, non quedan condenadas. Bueno, por decir eso, podría decir un montón de asuntos máis que non son competencia nosa, pero si é dos veciños, a nos nos interesa e vamos a estar aí para eles. Seguimos con unha política de portas abertas. E, por lo demais, a vosa disposición. PSCT? Bueno, bo día. Vou empezar primeiro argumentando, porque creo eu que estamos aquí facendo esta exposición de motivos, e é que, bueno, hai un sentir xeral na poboación, pero eu creo que explícito nos grupos da oposición, de que non hai unha boa comunicación co grupo de goberno, a pesar de que vos insistides que sempre as portas están abertas. Eso non é real. Eso non é real. E cando nós, bueno, incluso xa o exponente máximo foi cando unha concelleira do Partido Socialista, que isto quedou explicitado nun pleno, non sei se lembrades, unha concelleira do Partido Socialista fixeralle unha pregunta a un concelleiro do Partido Popular e logo trouxera ao pleno seguinte, nunha comisión, fixeranse unha pregunta, no pleno seguinte, pois a ira en rogos e preguntas, esa pregunta que se fixera en comisión, e nese mesmo pleno, esta alcaldesa dixo que as comisións e que non son lugar para facer esas preguntas. Entón, cales son os lugares que este equipo de goberno quere? Porque non nos valen preguntas informais, non nos valen lugares de reunión de grupo político como son as comisións. Non nos valen xuntas de portavoces. Entón, cales son as vías que temos que ter os membros da oposición para poñernos en contacto co grupo de goberno? Porque, sinceramente, hai unha estrategia de decir que é todo puertas abertas, pero eso non é real. Eso non é real. E cando intentamos tratar temas que eu podo entender o argumento da alcaldesa, non son temas de pleno, como é o tema da canteira, como é o tema, por exemplo, do ciberataque. Aquí non, porque podo desvelar cousas, entendedes, non? Estánnos grabando, tal. Isto é a estrategia da alcaldesa. Nos plenos, vale, vámonos á xunta de portavoces, que estamos cunha secretaria que se garda acta, pero que non se publica, pero tampouco se nos concede. Entón,
eu entendo o cabreo da oposición, o entendo perfectamente, de un pouco de frustración de decir cal é a vía, entón, que temos nós para poñernos en contacto como persoas que representamos a unha parte da poboación, porque ti sempre dis, me lo piden los vecinos, xa, a nós tamén nos piden cousas, sabes, Lucía, porque ti tes a maioría absoluta e iso é innegable e iso te dá autoridade e sobre todo autoridade moral coa que ti te crees de proclamarte, coa verdade absoluta, esta permanente verborrea que ti manifestas nos plenos de que ti tes o poder e o control absoluto por ter a maioría. Pero o certo é que aquí hai outros 3 grupos políticos que polo menos durante estes 4 anos representamos a unha parte da poboación que tamén nos entrevistan, que tamén nos dan queixas, que tamén nos fan preguntas e hai unha imposibilidade destes grupos da oposición máis alá de robos e preguntas do pleno de facer esas preguntas. Ti dis, vades ás comisións e quedades calados, claro. Nós nas comisións só podemos falar do que falamos. Por exemplo, hoxe falamos dunhas taxas dunha saída. Eu din a miña opinión sobre as taxas desa saída a Asturias, pero non che vou a preguntar en comisións porque ti serías a primeira que me diría María, isto está fora da orde do día das comisións. Entre outras cousas, volvamos a ese pleno donde se lle recriminou a esa concelleira que as comisións, quizás era unha mesa de contratación, non era sitio de falar deso, vale? Cal é o sitio? Cal é o sitio? Porque aquí sí que hai unha imposibilidade real de comunicación co grupo de goberno. Polo menos en igualdade de un trato digno das persoas para que ti fagas ese uso e abuso, baixo o meu punto de vista, que faz nas contras, como ti sempre tes a última palabra nos plenos, sabes? Ti usas moito esa última palabra para darlle unha volta e nós o que queremos é unha conversa seria con unha persoa que está gobernando o Concello e, por tanto, tamén as persoas que nos representamos, unha conversa seria e adulta e non ese, digamos, teño a maioría absoluta, se hace así e punto. Si pode ser, perfecto. Se non pode ser, bueno, pues seguiremos hasta agora, pero non é real isto que estás dicindo de que aquí hai unha política de claridade absoluta e de portas abertas. Non é real. Decímolo nós, pero ollo, tamén o din algúns veciños que viñeron a falar contigo. Non é real. Non pidas nomes, como fixeches outra vez en outro pleno. Non é real. Ben, o que ti acabas de expoñer aquí durante 50 minutos, Lucía, é o traballo que fan 9 persoas xestionando un concello que ten un montón de traballadores durante 9 anos. É como se yo le digo ao repartidor de non sei que empresa que me relate o que fai durante o seu día a día. Obviamente, fixestes un montón de cousas. Fixéronse sempre. Incluso cando gobernaba Armando tamén se facían cousas. Agora, que liña política ten este Concello? Esa é a liña política. Entón ti dis, hai que saber pedilas. Por que ti non sabes pedir subvencións europeas? Porque ti recibes moitas subvencións, pero que casualidade sempre da Xunta de Galiza. Cantas subvencións europeas conseguiu este Executivo en 2 anos? Cantas se solicitaron? Porque saíra en prensa aquela foto onde ti te reuniras con aquela persoa da Xunta que era responsable de xestionar subvencións europeas, pero non se conseguiu ninguna. Que casualidade que as da Xunta si sabemos pedirlas, pero las de outras institucións no. Bueno, eso por unha parte. Hai outras cuestións que ti abanderas como logros persoais que foron a cronoloxía de feitos e calquera, fíxate ben o que te digo, calquera grupo político que estivera gobernando iba a pasar. Centro de saúde e polígono industrial son un deles. E ti o sabes mellor que a min, e ti sábelo, porque sabes perfectamente como son os plazos da administración. Estáche pasando no tema das licitacións, que tanto te emperras en dicir que 18, que non sei que, pero ti tampouco conseguiche sacar o lixo, e van 2 anos e pico. Porque non é tan doado sacar adiante unha licitación. Ti estás te dando conta. Entón, a min o que me gustaría debatir é que me gustaría que defenderades é a liña política. Agora, a liña política que nos percibimos é unha constante presencia e omnipresencia tanto en redes como en calquera outra actividade que fai o Concello, esa é unha liña política deste equipo de goberno. Hai algunhas persoas, por exemplo, que nos molesta esa omnipresencia. Claro, tú vas a seguir facendo, perfecto, eu dígoche que hai algunhas persoas que nos molesta esa omnipresencia. Agora, hai moitísimas cousas das que ti relataches que non cambiaron, é dicir, non hai cambios significativos en cultura, en todo caso, en contraprogramación, baixo o meu punto de vista hai menos programación cultural, non hai cambios significativos en turismo, non hai cambios significativos en xuventude, rutas homologadas, xa che digo eu, dis que a vas a publicitar, xa te digo eu cal vai a ser a ruta de a Beira do Ulla porque quedou preparada.
O sea, eso es que es impepinable. Eso iba a pasar porque esa ruta de Ribeiras do Ulla quedou preparada para homologar. Lingua, non hai cambios significativos. Igualdade, non hai cambios significativos. Educación, non hai cambios significativos. Servicios sociais, hai algún cambio significativo baixo un punto de vista para peor. É dicir, ti estás relatando durante unha hora as cuestións que facedes como se eu te relato durante unha hora o que vou a facer ou o que fixen durante o meu curso escolar como unha docente. Pero non hai nada que significativamente indique que isto agora é extraordinario ou que veña a resolver o que nós solicitábamos en xunta de portavoces, que eran problemas graves que afronta o Concello e dos que non temos información. Por exemplo, levamos sin saber nada sobre as túas negociacións que entendimos por un pleno pasado, cando digo pasado digo mellor hai un ano e pico, sobre o tema de Toisal. Non sabemos que está pasando, que pasou, si se pechou, si se sigue investigando sobre o tema do ciberataque que afecta a todos os datos de persoas. Si, xa sei que va a sacar a resposta escrita, claro, agora témola, porque non la dixe por escrito, pero ti entendes, sí, eso, estou de acordo, pero eso que data ten, Lucía, mira a ver que data ten. Día, data. Mes pasado. O mes pasado? Vale, pero ata o mes pasado que fixo este equipo de goberno, enredar. Non me vale esta reunión así, pídemela xa. Non me vale esta reunión así, pídemela. Bueno, hombre, Lucía, e ti faz eso permanentemente. Si volvemos a pedir agora outra, non nos la vas a dar. E fíxate que non lo deixas por escrito. Baixo o meu punto de vista non é o mismo unha conversa que 4 líneas por escrito sobre un tema. Porque si ti me dis, no, isto está así, eu podo che decir, pero ti te lembras que en un pleno me dixeches, entendes, Lucía, o que te estamos pedindo? E eu creo que non é nada descabellado. De feito, creo que é unha cuestión de madurez e de sensatez institucional reunirse. Seguramente se deixou de convocar esa reunión que ti dis desde o ano 2010 porque con maior ou menor acerto, con maior ou menor éxito, aquí sí que había unha política de portas abertas. Eu non creo que ninguén poida recriminar o anterior executivo que viñera a falar co alcalde e que o alcalde lle dera unha cita ou non lle citara ou tivera que falar antes con non sei quen para poder reunirse, porque isto é unha queixa que está aquí. É dicir, a min dixeronmo un montón de persoas. E ese obstáculo tamén o encontramos como partidos da oposición. Por tanto, ti, xa sei que vas a facer, aproveitar esta reunión para sacar a relucir todo o que fixestes, que está na página web para facer, e que baixo o meu punto de vista é o lóxico que faría calquer equipo de goberno. Non creo que nadie viniera aquí a sentarse a non hacer nada, e te pode gustar máis ou menos a liña política, e eu eso sí que o podo debater contigo. Bueno, pues será a túa opinión. Pero siguen sin resolver cuestións que, como oposición, queríamos falar con vos. Ben, portavoz do Brega, por favor. Bueno, bo día a todos e a todas. Para nós, sí que existe unha clara carencia de participación efectiva da veciñanza nas decisións municipais. A maioría absoluta do PP tradúcese nun goberno autoritario que centraliza o poder, deixando de lado os mecanismos de consulta que deben de favorecer a xestión da democracia máis democrática e inclusiva. Isto acaba de expoñer a compañeira de PCXT un claro exemplo. Se é unha xunta de portavoces, pois non a convocamos, enredamos e dá exactamente igual, xa vos enteraredes das cousas. O BNG defendemos un modelo de gobernanza baseado na participación activa da cidadanía, algo que consideramos que non existe ou que é insuficiente durante o actual mandato do PP. Teño que decir tamén que malia a maioría absoluta do PP pois non lograstes atender adecuadamente as demandas veciñais de veciños e veciñas en aspectos claves como a educación. Por exemplo, en materia de conciliación, tuvemos un Cristo bastante grande por mor de varias obras, pero houve un Cristo. Eso é que non se gestionou ben. A sanidade local, pois seguimos cos barracóns e aínda non hai unha pedra posta para o novo centro de saúde, o sea que seguimos igual que estábamos, por moito que se diga que se fixo. Servicios sociais, o SAF está mal financiado, é unha competencia da Xunta e tampouco lle exiximos que poña máis cartos sobre a mesa. Ou a mobilidade interna, falamos de servicios de mobilidade municipal, pois o teu bus nin está nin se lle espera. Pois a carencia de propostas ambiciosas en todos estes ámbitos, para nós, pois resulta unha falta de visión a longo plazo do Concello.
A maiores, durante todo este tempo, pois non se adoptaron medidas suficientes para garantir a protección do medio ambiente nin para promover a sustentabilidade do Concello. Un exemplo é o contrato de licitación de recollida do lixo, que ven sendo máis do mismo, non solucionamos os problemas que temos. Ou o non querer protexer, como levamos nos aquí unha moción no seu día, a lagoa da Casalonga para evitar que eso se convirta no que queren convertilo. Pois no BNG vemos con preocupación a inacción ou a falta de propostas que tendes no que atinxe, sobre todo, a xestión de recursos naturais, protección de espacios verdes e recursos hídricos. Aquí non se fixo nada para un río. Pois tamén vemos que aumenta a desigualdade, posto que a falta de políticas sociais efectivas é outro aspecto que hai que destacar. O PP non adoptou medidas significativas para reducir as desigualdades sociais en ningún campo, deixando de lado as necesidades de reforzar servicios sociais e de mellorar as condicións de vida das persoas máis vulnerables. Pois, alcaldesa, vostede leva todo o mandato sen falar de ningún asunto importante para o Concello que a oposición. De feito, no pleno anterior nos enteramos que se compra unha parcela porque o vimos na dación de contas e o preguntamos, non se nos informa de absolutamente nada. Eso, engadido a que non hai un inventario municipal, pois nunca saberemos que temos ou que non temos. Chegaremos un día a outro ao goberno e dirán, temos cousas. Pois moi ben. E vostede non fala co resto da corporación fora do mínimo que lle exige a lei, o que é unha clara falta de diálogo, sumado á confrontación constante que caracteriza o seu goberno, pois, bueno, estamos servidos. E nos creemos que a política require espazos de encontro e de intención de chegar a consensos para que todo o mundo se sinta representado, máis que nada, e non un goberno que lle faga a oposición. Despois, entrando un pouquiño en todas estas cousas que dixo vostede, bueno, pois a min alegrame moitísimo ver que fan cousas. Evidentemente, todo o mundo fai cousas, non? A túa casa limpiase o tellado, a túa casa faz o mantenimiento, pois vostede tocoulle gobernar, evidentemente, nos está dicindo, non, desbrozamos. Moi ben, pois menos mal que é o seu traballo, se non teria que desbrozar eu. Sí, claro que sí. Despois, fala de que negocian cos sindicatos a RTP, pero a vez raja dos sindicatos porque poñen unha consulta legítima sobre o tema de licitación do lixo. A vostede lle molesta, deixa caer aquí que se paraliza gratuitamente porque les gusta fastidiar. Bueno, pois siga negociando así cos sindicatos que vai chegar lonxe. Despois presume de ter orzamentos anuais, pero se non os cumplen, que tuvemos aquí un pleno para falar da estabilidade orzamentaria porque non se cumplen os orzamentos. Bueno, por favor, sí, pero é así. Transporte urbano, ampliamos horarios, bus lanzadeira, que o saiba o metropolitano é xestión da Xunta, o Concello xestiona ca Xunta para ampliar eso, pero a súa competencia directa é o transporte urbano. Aquí non existe o teu bus, nin está, nin se lle espera. Pero se quere falar, por favor, fale, non fale polo baixo, eu interrompo a miña palabra e que... Claro, eu podo interrumpir cando quera, o di o Ron, para eso son alcaldesa. Igual que falo a última, como todos os alcaldes que estiveron aquí, verdad? Eu, non sei, debí de estar en outro concello os últimos 4 anos. Por certo, non quería interrumpirte, pero non fai falta que ti me des permiso. Se o considero, xa interrumpo eu. Non lle daba permiso, simplemente digo para que consten acta todas as cousas que di, porque polo baixín vai soltando, pero, claro, como se solapa, non constan en acta. Está moi ben. Despois vostede tamén, eu non son quen para ter que defender o Concello veciño, pero vostede falou do tema do bus de Santiago, do bus urbano, da prolongación. Claro, eu teño os mesmos informes que ten vostede, son informes dos técnicos. Claro, a vostede os informes dos técnicos lle valen cando son ou cando din o que vostede quere, non cando din o contrario. Eso tamén me parece algo moi interesante e a resaltar. E despois lingua, promoción do galego, que non debe ser unha imposición. E digo, bueno, a mí me parece genial. O que ten que facer é promover que se fale e que se use continuamente e non ter que corrixir cartaces que veñen únicamente en castelán e demais. Bueno, pois eso é traballo do Concello. Igual que seguimos co email solo en castelán, bueno, non pasa nada, eu sei castelán. Despois vostede dixo unha frase que apuntei que a estabilidade encántame. A mí faime gracia, pero a estabilidade encántalle. Pero tuvemos que corrixir co plan económico, non? Pois está moi ben. PSOE, por favor. Bueno, a ver, como quedou un pouquiño claro que os culpables de todo eso parece ser que somos nós, eu só quería facer unha pregunta, si está na lei, é dicir, que se convoque este pleno extraordinario, sí ou non? Vale, bueno.
Pois entonces, como temos... O leí na primeira hora, para que se me escoite e coste en acta. Vale, pois entonces eu creo que non somos culpables de nada, mas simplemente seguindo o que marca o ROM. Entonces, como temos transparencia plena, nos aplaudimos que decida facer este pleno extraordinario, e, bueno, a partir de agora, a principios de ano, como marca o ROM. Entendemos que nos informes que rendou este novo Executivo, e despois de 2 anos de goberno, eu creo que hai que mirar un pouco hacia o futuro, non estar sempre recordando cando facíades, o que fixestes, o que deixastes de facer. Quero dicir, volver sempre a fai anos, moitos anos, alabando todo o traballo. A mí pareceme super fantástico que se explique as cousas que se heredaron mal e que se fixeron mal, pero, Dios mío, en todos os plenos, en cada momento, temos que estar recordando fai 15 anos, fai 10 anos, fai 8 anos. Quero dicir, cando estaba o PP, antiguamente tamén se facían cousas mal, mas eu creo que nadie dos 3 grupos que estamos aquí de oposición en ningún momento está sempre dicindo no ano, non sei que, non sei canto, que gobernada, non sei quen. Quero dicir, eu creo que hai que, despois de 2 anos, mirar para adiante. Hombre, perdona, se tedes falado hasta de Franco aquí, que veñades vos a decirme eso é que me fai gracia, además vinculándolo con non nós. Bueno, non diga vostede que o viva Franco eu se do outro lado e non do noso lado. Por activa e por pasiva. Bueno, pero viva Franco se non saleu do noso lado, A ver, volvamos... Bueno, mi madre, bueno, é igual, veña. É dicir, outra cousa importante, os meus compañeiros non puderon asistir por problemas de traballo, que en época de vacacións as empresas non poden cubrir eses postos e non se pode... A ver, por moito que a lei o obrigue, é dicir, para darnos permiso a vir, vale, pero é que as oficinas non se poden cerrar ao público, cando hai un posto de traballo. Creo que a excusa é suficientemente importante como para que vostede diga aquí que está tomando. E outra, estános sempre recordando o de que vimos para cobrar. Estamos dicindo vostede que no primeiro pleno do seu mandato aprobou un aumento de sueldo e ainda por encima, decir, cobramos dietas de transporte. Pareceme tremendo. Venga, o meu grupo municipal non se caracteriza precisamente por votar en contra das decisións do goberno que favorecen os veciños. Vostede refireuse fai un rato ao último pleno onde nos abstivemos en todos os puntos do día do pleno. É dicir, era como un pequeno toque de atención a non conceder a Xunta de Portavoces. Eso, que nos abstuvéramos, é dicir, é que non variou absolutamente nada. É dicir, nada da votación. É dicir, estamos totalmente de acordo do Alcantariano Ferreiriño, esas cousas todas. É dicir, eu creo que nós, precisamente, non votamos en contra de nada que favorezca as cousas boas para o veciño. Entonces, vaya por diante que pensamos que todo o que se fai para a veciñanza non é ningunha tontería, para nada, para nada. Entonces, despois outra cousa, vostede di que non nos ve nas actividades culturales, non recordo eu vela en ningunha actividade cultural antes de ser alcaldesa, e tamén ese traballo era un traballo humano dos distintos departamentos, que daba moitísimo traballo, é dicir, pero bueno, algo que agora, ao estar no goberno, vemos o traballo que conleva. E vostede non o sabía. A xenda cultural era tan amplia ou máis que antes. Existía o San Martiño, existirían os generais, os petroglifos, as sendas, tacatá, tacatá, tacatá. Vale. Vostede tamén nos relata, en todo isto que estuvo relatando, relátanos o traballo do día a día do Concello. Quer dicir, que é un traballo, unha obligación do goberno municipal. Entendemos, porque que senón... É dicir, que todo vaya rodado. Realmente estamos fascinados con todo o que consigueu e sacounos realmente casi da prehistoria, porque que foi flipo. É dicir, aplaudimos todas as obras novas que se conseguiron, moitas desas as cousas evidentemente eran obras de desgaste, que rompen as cousas, habrá que arreglalas, terá que arreglalas quen está no goberno, non, vamos, é todo o que se consiga a maiores. É dicir, é fantástico, encántanos que vostede poña a Teo no mapa e esperamos que siga conseguindo moitas obras, moitos edificios, moitas carreteras, pero non realmente o que queríamos con este pleno era, pois, esos puntos do día que levábamos na Xunta de Portavoces, é dicir, avances no centro de saúde. Vostede fálanos de urxencia. Urxencia é unha palabra, pero urxencia non explica nada, non explica nin o inicio da obra, ni se a vamos a inaugurar nesta legislatura, o da canteira, se hai algunha negociación, si non, aquí falouse un día con opción de compra, nunca máis se volveu a falar do tema, entonces, cal é o punto? Estamos parados, vai para diante, non vai? No centro de día, cantas plazas vai a haber, cantas hai previstas para o centro de día, se son todas de
bueno, se son todas de disponibilidade municipal. Nas escolas infantís que sabemos do IS de cacheiras, madre mía, da seguridade digital, se contratou algo, se fixo algo a maiores para seguir protexendo o Concello, algo a maiores do que xa tiñamos, non sei. Entonces, eu creo que, non sei, dos puntos do día realmente, dicir, vemos que o Concello vai perfectamente rodado, pero dos puntos do día de tal, fora vagadades, non nada. Bueno, vou empezar pola última, vou así, PSOE, BNG e PSCT. De puntos de día, me queres decir dos que os respostei por escrito da Xunta de Portavoces? Bueno, pois mira, che digo claramente, falaches da canteira. A canteira está xudicializada. Sabedes que teño iniciado un proceso de negociación que está paralizado. No hai máis noticia ao respecto. Por que está paralizado? Porque, hombre, es que de sentido común. Cando ti vas a negociar un precio, para sacar un mellor precio, terás que esperar a ver que pasa coa sentencia. Non pretendo explicarte todo eso en 5 minutos, porque, evidentemente, tiñes que entender dende o principio. E este é un tema bastante complicado, lóxicamente. Sabes que, ademais, nos estamos en contacto permanente coa plataforma, que antes o anterior executivo rompeu as pregunta por Casa Longa, ahora lle preocupa. Antes romperon as relacións coa plataforma, pero agora lle preocupa moito. Bueno, pois insisto no que dixen. Non hai novidade ao respecto hasta que saia a sentencia. E o sabe perfectamente tamén a plataforma e o sabedes vos, porque para sacar un bo precio que a miña obriga, os recursos que teño, que non son inesgotables, teño que racionalizarlos. E se podo coller a canteira, que é ao que aspiro polo que costou, non vou a pagarlle máis. Porque, ademais, aquí temos 12 parroquias a maiores. Non só temos Calo, temos 13 parroquias. Entón, eu teño que solucionar un problema, pero ser o menos lesivo para o resto de parroquias. Eso é o que eu dixen. Como non vexo que non entendíxedes, o volvo a decir. O centro de saúde, vostede non pretende que eu sexa alcaldesa, vostede pretende que eu sexa Dios. E que diga aquí vamos a inaugurar o día 5 de marzo. Non o podo dicir, non podo facer ese futurible. Para empezar, porque a obra non é miña. O que sí che garantizo, urxencia, que é unha palabra, claro, es que as palabras son para explicar os feitos, evidentemente. Está en prioritario ese centro. Eso sí que che podo dicir. Ti podes dicir unha palabra, sí, bueno. A mí me interesa máis que a ti, asegúrocho. De momento, xe vamos a arranxar, que, como insisto, estades nas mesas. Dis que subín o salario, que lo actualicé, efectivamente, e o voso tamén. As asistencias a comisións informativas, as asistencias a plenos, as asistencias a mesas de contratación, a xunta de portavoces e a todo. De eso non te queixas. Pero, evidentemente, hice unha actualización, ni siquiera unha subida correspondiente. Recordo que outros dirixentes ten o máximo soldo. Eso non o fixe eu. Que máis me comentabas? Que non me vías en ninguna festa. Eu a ti tampouco. E asegúrache, ahora sí que te vexo, é curioso. Bueno, en algunas, non todas. En Luou sí que che vi, e nos carnavales. En el resto, nada. En estes 2 anos, en ninguna. Eu antes non era o portavoz, acompañaba o portavoz, que era o meu compañero José Manuel Guerra, número 2 deste executivo. E podería citar, bueno, exposicións como a que se fixo aquí, de pintura con unos caballetes. Podría citarte un montón de actos aos que viñemos, actividades, que ti non me viras. Bueno, pois o lamento. Non sei, agora a lo mellor es que che fixas máis, non sei, o descoñezo. Que máis me comentabas? Que vimos aquí a arreglar e que as cousas de desgaste, sí, home, pero vamos a ver, 70 carreteras e todas as que quedan non se desgastan todas a vez, ni non se desgastan de aquí a 2 anos. Es moi hipócrita decir eso, porque entonces o ben non te enteras, non estás no territorio, e eu recordo que ti vives en Luou, ali levamos unas cuantas en esa parroquia, Polo tanto, non me vengas con eso, porque sabías o estado que estaban, en que estado estaban. O Pazo Paraxó, por exemplo, como estaba aquelo? E iso foi en 2 anos. É o que me queres dicir? Home, por favor, aínda que sexa só na túa parroquia.
E non me vou a meter ni o que coñeces ni deixas de coñecer. Non é ese o asunto que lle interesa aos cidadáns. Se eu iba ás festas ou non. De todas formas, están aí eles para atestiguarlo, evidentemente. Que máis? Que máis me comentabas? Básicamente, decirche que eso do traballo o sento moito. Eu non me vou a meter se podedes exercer a vosa función como corporación que sodes, a lei os confire ese dereito que é inapelable, se abra ou se pecha a oficina. Nos, cando convocamos un pleno, non pensamos en si se abre ou si se pecha. Evidentemente, eso non é cosa nosa ni dos veciños. Tedes un dereito, por lei, ademais, de que podedes acudir. Se tedes que facer vendimia ou outras cousas, eso non é cosa nosa. Sinceramente, ni dos veciños, tampouco. As mesas de contratación, recentemente hubo varias en agosto, por la mañá viñechedes sin ningún problema. Non sei, a lo mellor en ese momento si se podía pechar a oficina. Non vou a entrar en eso, porque non me interesa. Non é o asunto deste pleno, simplemente che estou respostando. E ese intento de decir que sou unha totalitaria, hombre, por favor, es que dá a risa. Que non recibo veciños, a semana recibo máis de 15 veciños, está aí a miña xenda que podedes vela en secretaría. Non hai ningún problema, non sei con que tipo de veciños falades vos, a lo mellor con veciños que non piden cita, ni veñen, porque aquí recibo incluso xente sin cita. Podes falar, non sei con canta xente te relacionas, unha vez me falaches de unha queixa que tiveches, falabas de moitas queixas e te preguntei canta xente te escribeu. Unha persoa, bueno, pues nada, vale, entre 19.200, sin problema. Que alcalde, bueno, perdón, vamos a seguir o orden. BNG, a ver, o BNG. Teño por aquí anotacións. Pois... falades de confrontación. Cando vos, o vosa naturaleza é de confrontación. Intentamos chegar a acordos, está aquí no teléfono, varias veces, por asuntos, ademais, que consideramos que teñen que estar por enriba das posicións políticas. Imposible. O primeiro ano creo que se chegou a unha e despois xa nunca máis os deberon de pegar o toque e nunca máis se chegou a un entendimento. Veciños, que hubo un Cristo coa conciliación. Que Cristo? O sea, de que Cristo me falas? Es que tes unha maneira de falar tamén que, de verdad. Dis que non temos información sobre o ambulatorio, ni sobre... Home, vamos a ver. A información é toda pública. Tanto é así que me acaban de botar en cara que estou omnipresente en todas partes. Claro, porque para sair hai que estar. Eu sei que non nos vexo, a moitos de vos nos vexo, e nestes 2 anos non vi en ningún lado. E estou segura que o 4º ano, cando sexa nas eleccións, ides a ir a todo, porque a secuencia repítese. Pero os veciños tontos non son. O sea, aquí podes decir o que queiras. Evidentemente, eres concelleira de goberno, representas a unas persoas, pero es que o que estás dicindo non obedece á verdade. Eso non é verdad. Están aí os funcionarios agora mesmo. Se queres, cando saias aquí do pleno, che convido a que fales, xa non co persoal eventual, fala cos funcionarios, a ver se aquí se recibe xente ou non. Porque, de verdad, agradeceríache que se hai algún malestar dese tipo, que lle dixeras a persoa que fora, que contactase comigo ou que te demostrase como intentou contactar aquí, porque, es máis, contesto eu moitísimas veces, chamo constantemente a veciños, podo demostrarcho agora mesmo. Agora mesmo. A mí eso de non me preguntes, non, mira, esto de tirar la mano, tirar la piedra e esconder la mano, como que non? Non, porque non é serio. E falas de xente adulta, pois compórtate como tal ti tamén. Nos aquí estamos para respostar. Me dis, bueno, e como nos comunicamos? O BNG, por exemplo, mete preguntas sin parar. Outra cousa que está en licitación, que tamén das que me encontré, porque ti dis que aquí a xente se presupone que ven a traballar. Bueno, pois aquí hubo moita xente que non a incou, e non o digo eu, o que medible non é opinable, e aquí están os datos. Aquí están os datos. Inventario, nos próximos orzamentos ven unha partida para o inventario. Efectivamente, xa sei que estás preocupado, incluso nos achegaste unha demanda de unha casa que estaba ocupada por unha familia, que iniciamos tamén un expediente e que está en resolución. Creo que a secretaria está en contacto contigo.
Nos descoñecíamos ese feito. Efectivamente, tampouco había un inventario. Tes toda a razón. Igual que tampouco había 70 obras que hai agora, igual que tampouco había as luminarias que hai agora, igual que tampouco se cuidaban os puntos de deporte, os pabellóns, bueno, un montón de cousas que podería citar aquí. Un montón. Eso é o que é. Chamadas de atención, que nos chamades a atención, pero estades de broma. Estades xugando cos votos para chamar a atención a alcaldesa, perxudicando aos veciños. Home, por favor, mirade a estrategia un pouco mellor, porque, de verdad, isto é de cabeza ao desastre. Eu vos lo digo porque, bueno, a mí tamén me interesa ter unha oposición sólida e unha oposición que diga cosas proactivas. Estades invitados constantemente a todos os actos, todos, ademais, sempre. Gala do Deporte, o PSOE, é verdad que veu. Fillos adoptivos, veu. Alguna cuestión, si que os vi por aí, puntual, eso sí. Eu, de verdad, os convidaría a que viñerades a toda a oferta cultural que temos. E non é certo eso de que se minorou. Dime en que se minorou. Dime en que. Dame datos. Non me soltes esas cousas. Vamos a ter un debate serio. E además decides, non, es que ves aquí e nos contas. Vamos a ver, como se chama o punto da orde do día? Debate do Estado do Concello. A liña onde vamos? Xa o sabedes perfectamente, arranxar o territorio, poner en valor Teo, ser unha oferta cultural, ser un destino que xa o somos emerxente, ter aquí polígono industrial, que sí, que xa o tiñan no anteriores, pero xa aprobaron o documento en 2011, Dios mío. E non tiñan aquí os funcionarios ninguna indicación de ir para diante. Pero que me decides? Por el amor de Dios. Eso comprobas con eles, non comigo. Eso comprobas comigo. Se además tiñades a oportunidade de facelo, porque non o fixeches? A ruta da que falas quedou preparada. Pero vamos a ver, como que quedou preparada? Eu, cando preparo unha cosa, a fago e a saco. O centro de saúde, porque vos mismos non habías feito os trámites no notario. Vamos a contarlo todo. Vamos a contarlo todo. Vamos a contarlo todo, que interesa. A mí me interesa, sigue sacando. Tira da corda. Bueno, entón, que máis me di? Las competencias do SAF que decía o BNG. Vamos a ver, o goberno do Estado, que o está desmantendo o BNG, entre outros, ali, a pesar da situación actual, que non vou entrar neso porque non é a temática, poñe un 30%. A Xunta de Galicia actualmente poñe un 50%. Estos son datos. O que se pedeu, e además eu son membro tamén da FEGAMP, o que se pedeu, que eu mesma no plenario fixen unha emenda de incorporación, que foi denegada, curiosamente, porque ven do PP, na que se pedía nada máis que xusticia, 50% o Estado que cumplera e 50% a Xunta de Galicia, que xa o cumplía, pero que se non o cumplira, o diríamos e o exixiríamos, porque nós estamos pola veciñanza de Teo, máis alá das siglas, e o temos demostrado, insisto, na legislatura pasada, e cando sexa preciso, se temos que votar en contra de determinadas cousas, se son lesivas para Teo, vamos a votar en contra de quen sexa. Non hai máis. Non hai máis. Entón, hai que falar e hai que falar con propiedade. E saber o que se di. E ter os datos. Non veixo que Ernesto Rega lle exixa, oye, mira, estás en unha situación complicada, te retiro o apoio, se non o te voto todo en contra, se non me das o 50% para o SAF. Eso é para os galegos. O presidente da Xunta sí que o ten pedido. Falades da Lagoa. Vamos a ver, volvo ao mismo. Ese tema está xudicializado. Se non o sabedes, que deberías de saberlo, porque é de dominio público. É dicir, non é que o diga eu, é que sae na prensa. E entendo que estades informados. Entón, bueno, decir máis do mismo. Unha negociación, en cuanto haxa alguna negociación iniciada ou algo, dende logo que os avisarei, por suposto, porque además esa compra vai pasar por pleno. Si chegamos a un acordo, que espero que sí, é a intención da alcaldesa, e non se retira da palabra dada, como sempre, virá a pleno, e estaredes a tanto de todo, e aí quero ver o que votades. Aí sí que os quero ver. Aí os estou esperando, sinceramente. E, bueno, que me faledes de confrontación, vamos a ver, eu teño ese teléfono cheo de preguntas que sempre respostei.
oye, tal, no sé qué, siempre, siempre. Unha xunta de portavoces que non tenemos boa relación, porque vos non queredes, ti cantas veces me has escrito? 0. Teño aquí por escrito, mellor eu alégrome a última intento que fixemos dende aquí de chegar a un acordo, creo que por unha moción do 8M ou do 25N, puxen, bueno, é unha mágoa que non podemos chegar a un acordo. E ti pos por escrito, concretamente, pois eu non. Entón, de que vas? Que queres? Que queres? Bueno, búscalo aí no chat, que vexo que non tens moita memoria. De verdad, a mí non me molesta respostar a nada. Tenemos política plena de portas aos cidadáns. De calquer xeito. E logo, insisto, a xunta de portavoces, cando a pidades ben, porque xa me avisaron, non cedas en estas cousas porque despois van a exixir que cedas sempre. E non, hai un regulamento que hai que cumplir. Esta alcaldesa, se o pedides para falar incidente informático, convoquei unha portavoz, unha xunta de portavoces, porque a portavoz socialista me escribiu por teléfono e me dixo, sería bo isto. E convoquei eu de motu propio, e se é mentira, lle preguntades a ela ou mo diste, me desmentides no seguinte pleno, non hai ningún problema. Está todo por escrito. E convoquei unha xunta de portavoces para explicar que estábamos no esquema, ahora mismo estamos no esquema de Seguridade Nacional, estamos da man da Antega da Xunta de Galicia e, por suposto, da Diputación da Coruña. E aos 3 organismos doulle as gracias dende aquí, porque acabamos de ter unha auditoría sobre informática e estamos seguindo todos os pasos que nos aconsellan. Non divulguedes determinados mensaxes que só poden levar á histeria colectiva e que non valen para nada. Os datos están segurísimos. Ninguén está libre, ni siquiera el Ministerio de Interior, de volver a sufrir outro ataque informático. Se che digo eso, che estou mintindo. Que estamos seguindo todos os pasos, todos, e alguno máis. De feito, a Diputación de Coruña felicitounos. Felicitounos por todo o que estábamos levando a cabo, por como estábamos, nos están tutelando. Vale, enténdase ben, respetando todos os datos, evidentemente. A xunta de portavoces, como os decía, por deferencia, porque non tive ni por que hacerlo, e agora vexo que é un error, porque total, o intentáis retorcer todo, se os contestou aos 7 puntos. Non quedou ninguna sin respostar. Polo tanto, ese documento é público, insisto, e o poden ver os veciños cando queiran. O polígono industrial non é certo que fora a sair. Se non estamos aquí, non sae. E o sabes perfectamente, porque se non xa houbera destacado. Foi un dos temas que lle dou moitísima pena o anterior alcalde. E eu digo así claramente, porque además o manifestou el, creo que no Tío Vivo. Quero recordar unha publicación que xa non existe, nunha entrevista que lle fixeron. Me quedas no haber avanzado con isto. As cousas son como son. Eu non teño ningún interés. Fixadevos hasta que punto quero facer propaganda que ni siquiera había convocado este pleno, nin se había falado del. A partir de agora, como di o RON, o primeiro trimestre, falaremos de todo o que se está facendo. O que estamos buscando e a liña de traballo e a liña política que estamos facendo con Teo chámase futuro. Futuro para Teo. Esta é a legislatura do arranxo, podemos dicir, e da visibilización, e a segunda legislatura, se es que os veciños nos queren dar a súa confianza, porque eles son os que teñen que emitir o xuicio valorativo final, se nos siguen dando a confianza, iremos ao embelecemento, que aquí ni siquiera temos unha praza maior, ten moitas carencias este territorio. E é un territorio, sinceramente, espectacular. E hai que poñerlo en valor. E creo que neso, unos de unha maneira e outros de outra, é polo que temos que loitar. Por eso e polo beñestar, o estado de beñestar dos veciños. O estado de beñestar é unha palabra maravillosa, pero ten que vir acompañada de actos, porque se non faz nada, dificilmente procuras beñestar. Eu che podo levar a casas de xente, te podo citar a xente que me conta antes aquí ni nos recibían, pero é que a mí non me interesa eso é o pasado, sinceramente. Pero que me votades vos, que viñades vos a botarme algo en cara, es que é de risa. É que é de risa. Ainda o BNG, que por lo menos ni gobernou con eles. É verdad que lle dou a chave, como sempre, para entrar e para gobernar, pero por lo menos non gobernou. Pero, hombre, os grupos que gobernáchedes co que había aquí, sinceramente, es que eu me pasmo.
Hai que ter un pouco, non sé, de sentido común e de orgullo. E, sobre todo, cando disparedes, se me permitides o término, intentar non errar no tiro. Porque é que, de verdad, a mí me convén ter tamén unha oposición que saiba o que quere, que, bueno, e alonxada de dogmas, porque isto non é o Congreso dos Diputados, isto non é o Senado, isto non é o Parlamento de Galicia, isto é un concello. Isto é un concello. A administración máis cercana ao cidadá. E o temos claro, e estamos sempre cos veciños, e atendemos a todo o mundo, sin distingo ninguno. Sin distingo ninguno. PSCT. Bueno, primeiro, non é certo que queiras ter unha oposición forte porque calquer tipo de discrepancia levala bastante mal e colocaste nun lugar, eu creo, bastante agresivo, bastante autoritario, que impide a comunicación, que é, novamente, o que nos leva a este pleno. Falas todo o tempo de que estamos aquí neste pleno para monetarizar e tal. Mira, eu cando queira, se queres traigo unha proposta para o próximo pleno, volveste a baixar o salario, como se nós non estamos retribuídos. Eu con tal de que ti te baixes o salario, deixo de retribuir os 100 euros que me pagan por vir aquí unha vez ao mes, que como... Bueno, pues 120, non levo a conta de... No, bastante máis no, Lucía, eso están aquí os compañeros para decirlo e é público. A cosa será a retención que te apliquen a ti. Claro, comprenderás que eso a nós non nos resolve, mentres que a túa subida de salario e a dos concelleiros eu entendo que sí que vos resolveu moito. Perdón, unha cousa, e xa te deixo seguir, perdona que non quería interrumpir, pero unha cousa que me olvidé de dicir. Falabas de subvencións. Tenemos unha subvención Next Generation para os contenedores de lixo marrón, que además está publicitada aí. Non se trata de pedir subvenciones a lo tonto para luego anularlas, como pasou aquí, e ti moi ben o sabes, porque esa, además, subvención a solicitaches ti. Se trata de solicitar subvencións que teñan un objeto, unha finalidade para o ben da veciñanza. Entón, por exemplo, esa subvención, tamén hai subvenciones ás que nos presentamos e nos din que non. Pero, evidentemente, es que, eu de verdad, pedir subvencións por pedir subvencións é a típica política errática. As subvencións é de verdad, un instrumento importantísimo para facer políticas públicas, pero sempre que teñan unha consecución e un impacto. Non pedir por pedir. Saiu unha subvención para estudar aos paxaros. Vale, moi ben, pero es que nosotros somos un concello, non estamos en eso. Hai outros organismos que se dedican a iso. Disculpa. Nada, continúo, que eu penso que non é certo eso que dis de que te interesa ter unha oposición forte. Tampouco é certo esa resposta que eu che din. Eu simplemente escribín: boa noite, nós finalmente non participamos da moción. Grazas, que ven sendo o que eu escribín ou o que eu teño no chat de portavoces. Ben, volvo a insistir en que isto teríase evitado se se te hubiera convocado unha xunta de portavoces, que é o que solicitamos os 3 grupos da oposición, para falar contigo de 6 ou 7 puntos, iban na orde do día, creo que iban 7, eran 6 puntos concretados, e logo unhas cousiñas que tiñamos nós, de unhos veciños que nos pediran, etc. Fíxate, incluso a nivel monetario tería sido moito máis económico irnos a xunta de portavoces que non convocar un pleno. Pero ti non quixeches, respostaches a estas preguntas con respostas tan escuetas como non hai novidades salientables ou falta de concreción no asunto, resulta imposible facilitar información ou efecto. Por eso eu creo que non é o mismo unha comunicación verbal, unha reunión entre persoas adultas que están implicadas e queren saber sobre algo, que ti respostes por escrito, que legalmente estará perfecto, non cho vou a discutir, pero que nos deixas con unha resposta como, considerando a falta de concreción do asunto, non resulta posible facilitar información ao efecto. Por eso digo que a comunicación non é fluida, vamos todo o tempo así, non é posible, mete papel, non sei que, cando eu creo que se resolvería moi facilmente con a reunión dos portavoces municipais. En calquera caso, volvo a insistir que esa relación de cuestións que vos fixestes no goberno é propia de calquer equipo de goberno e que o que nos interesa é a liña política, e eu entendo que vostedes unha liña política de asfaltado, como creo que faría calquera outro equipo de goberno que estivera aquí. Por qué? Porque na anterior legislatura, é verdade, e iso
eu creo que se ten dito en plenos onde vos estaba desde oposición, é verdade que os cartos, e ti o dis moitas veces, dan para o que dan, e aquí priorizouse o alcantarillado. Se nós fixéramos unha comparativa, e invito vos a que a fagades, se o queredes desmontar isto que vos estou dicindo, de metros lineais de alcantarillado que se fixeron na anterior legislatura en comparación con esta, seguramente que proporcionalmente coincide bastante co que en esta legislatura se asfaltou e non se asfaltou na anterior. O que quero dicir é que os cartos dan para o que dan. Anteriormente hubo unha aposta por alcantarillado, esa era unha liña política e outra era a consolidación de postos públicos, mentres que en esta vosa, pois xa, obviamente, non tedes que alcantarillar tanto, quedaron núcleos complexos que vos toca afrontar agora e por eso podedes invertilo máis en asfaltado, que non deixa de ser traballo de xestión pura de calquer goberno municipal. Outra cousa que sí que fixo este goberno, dixo que non ia subir as taxas, mais que vai pasar coas taxas da piscina, por exemplo, nesta licitación que está agora en marcha, que se van a subir as taxas para as persoas de Teo. Entón, esa é unha responsabilidade deste goberno. Dixo que non, pero vai subir as taxas. Esa é outra responsabilidade que non ides asumir. Entón, en definitiva, penso que bueno, eu sei que o equipo de goberno lle dá igual porque está enrocado en esta posición de que la maioría absoluta les confiere o superpoder de Mario Bros e poden ir pola rúa e espantan a calquer tipo de perigo. Pero penso, e volvo a insistir, que é de responsabilidade política e de responsabilidade pública incluir a oposición, non digo na toma de decisións como se facía antes, xa non digo na toma de decisións, digo na información. Benegá, por favor. Vou ser breve. Si que quero deixar, bueno, para que conste en acta, porque vostede dixo que as estructuras que se poden recuperar para outros usos, aludindo ao centro de día, a compra dunha planta, dunha nave, pois, bueno, hai que poñer un pouco en contexto tamén para que a xente sepa as cousas, non? O centro de día, cando gobernaba o BNG, pois iba a ir en Campos de Mirabéis, na parcela que agora se lle deu a Xunta solo para a vivenda pública, pois aí iba a vivenda pública e un centro de día. Pois non, en cambio, este grupo de goberno, porque son decisións políticas, decidiu comprar unha nave industrial abandonada, nin siquiera unha nave inteira, unha planta, caleira circundante para que poda ter acceso. Polo tanto, ten o 40 e pico % da propiedade, polo tanto, vai haber que negociar cos propietarios a adecuación do edificio, pero a maiores destos, para que a cidadanía o sepa, collendo os expedientes desta nave, pois aquí o que se fai é premiar as cousas mal feitas, non? É unha nave que se legaliza en pleno no 93 porque non estaba legalizada e ten ordes de derrubo parciales de 2011. Pois aquí o goberno de Teo como traballa con este asunto? Premiando as cousas mal feitas, o sea, se lle compra algo que non debía estar feito a alguén para ca excusa de facer un centro de día. A nos parecenos genial, pero é unha decisión política e as cousas hai que dicilas como son. E este edificio tiña estas características, non estou dicindo ninguna mentira, que se lle queiran ocultar a cidadanía, pois que se lle queiran ocultar a cidadanía, pero as características deste edificio son estas, os expedientes están aí e os poden consultar. E despois, bueno, a liña política do que falaban, eu entendo perfectamente, bueno, tamén quero falar un pouco do tema do turismo e de poñer a Teo no mapa, non? Porque vostede falou do camiño portugués. Bueno, eu ando bastante por esa zona, pois o camiño portugués, como o temos aquí, tampouco é para poñernos a presumir, non? Vostede poña o en valor, pero entón destine algo ou faga unha obra ou algo así, non simplemente diga, non, temos o camiño portugués. Vale, genial, pasa por aí como podía pasar por outro lado, porque nin caso se lle fixo nunca. Entón, é algo que ten desde deberes, non para poñer en valor. Vostede está falando, que fixo nestes 2 anos o camiño portugués? Pois, señora, non. Sinto dicirlle que non fixo nada, mirou para el, como todos os demais. E despois, bueno, simplemente decir tamén a maiores que o que falaba todas as estructuras deportivas municipais que nombrou todos os campos, bueno, que eu saiba vostede non os construiu, os está mantendo, que é a súa obligación. Entón, gracias por saberse os nombres de todos os campos do Concello, está ben? E a maiores desto, simplemente quero decir que a liña política vese claramente que é publicidade e propaganda pura e dura. Temos o día este, donde se ve claramente que se reduciu a actividade cultural e donde únicamente vemos actividade política do equipo de goberno. Entonces, bueno, é un folleto propagandístico que entendemos que é a súa liña política, nada máis. PSOE, por favor. A ver, ante todo, quería decir, usted díxome que a lei confire, pero a mí pareceme un pouco feo que reproche aos meus compañeiros que hoxe non poidan estar aquí, porque eles, é dicir,
eu estou representando o partido e excusaron a súa presenza aquí como según manda o protocolo en tempo e forma, sin problema ningún. Pero eso non o neguei, Claro, Comencei o pleno dicindo eso. Che parece feo? Bueno, a mí máis feo me parece provocar un pleno, porque evidentemente, e gracias, insisto, porque estábamos incumpliendo o RON, como dende hacía varias legislaturas, dende el 2010, e despois nin presentarse. A mí eso tamén a lo mellor me parece moi feo. Bueno, porque ao mellor os plenos hai que convocalos en hora de pleno, incluso se non nos quere pagar. Quer dicir, o noso grupo, se o convocan hora de pleno que poidan asistir, non necesitamos que non os pague. Vimos encantados. É un dereito que lle confire a lei. E Claro, igual que as pero- mesas, entón non verían as mesas de contratación. Bueno, vale. Vostede tamén me dixo que usted non era portavoz cando non asistía aos actos culturais. Bueno, pois eu recordolle que usted está me dicindo que non me ve nos actos, é dicir, recordolle que eu tampouco son portavoz. Eu asisto a todo o que pode. É dicir, vou a obras de teatro, a premios onde se me invitan onde podo asistir, evidentemente as cousas da miña parroquia vou. Quero dicir que tampouco debo asistir a todas as cousas como vostede cando non era portavoz tampouco non asistía. Claro, pero entón non me debes votar en cara a mí. Ai, eu non lle Claro, claro. No. Bueno, tamén, é dicir, eu non lle dixen que vostede só veu aquí a facer arreglos, non. Eu só lle dixen que moitas das cousas que nos relatou si que eran arreglos que nos parece que é un traballo do goberno municipal. E tamén lle dixen que estamos fascinados e encantados con todo o novo que está facendo o Porteo, é dicir, asfaltar, o centro de día, un montón de cousas. Eu non lle dixen a vostede que só estaba desfacendo arreglos, para nada, para nada. É dicir, desde logo estamos de acordo en que todos, vostede máis nós, é dicir, sigamos as órdenes de RON, que para iso existe e para iso deberemos cumprir con todo o que pon. Bueno, pois, por suposto, insisto, a lei permite esos dereitos. De feito, tanto foi así que esas notas de prensa que mandachedes aos medios e que publicacións que colgaches, que lóxicamente que estades no voso dereito, faltaría máis, os fixechedes en pleno agosto. Se hubiera querido fastidiar, os hubiera en plenas vacacións, eu non as tuve, pero a xente ten que descansar e eu estou de acordo. Non o fixe en mitade bueno, cando sacache desa nota, que era o fácil, a acción, consecuencia. Non, esperé a final de agosto, cando todos estabades aquí. De feito, María, o seu grupo inteiro, non pudo venir en xullo, precisamente porque en aras de descansar, o cual nos aprobamos, evidentemente. Pero claro, hai que saber un pouco si era importante que hoxe estivera aquí, porque, bueno, sobre todo dadas as notas que mandachedes aos medios de comunicación. Outra cousa, por certo, nós non subimos os impostos, hai que hablar con propiedade. Impostos é unha cousa obligatoria, e ir a un ximnasio non é obligatorio. O que se ha subido é unha ridiculez e está nos pliegos. De feito, hemos tido que pagar todos os que vamos ao gimnasio e os que non, con esos impostos que recaudamos, os 106.000 euros de multa por non cumplir cos pregos que vos mesmos presentáchedes. Veo aquí que o sacou ele, eu non iba a sacarlo por aquelo da cortesía, porque non quería facer tampouco leña do árbol caído, pero xa que o sacou, o expliquei. Efectivamente, la legislatura pasada hubo unha serie de cuestións, o COVID e tal, e se truxo aquí unha proposta de 50.000 euros para evitar outra sanción. Aquí, como sempre, e anda que abroncamos ao Executivo, efectivamente, lle dixemos o que lle tiñíamos que dicir, votamos a favor, porque se podemos evitar gastar 106.000 euros de todos os veciños e gastar 50.000, aínda que sexa mala praxis, pois bueno, aceptamos. Pero es que logo nos encontramos con que esos 50.000 non sabemos por que se le ha dado, porque en febrero de 2023 nos demandaron finalmente, a pesar de haber recibido os 50.000 euros. Entón, bueno, vamos a ver. Eu o que trato é que os que vayan ao ximnasio teñan unos precios aceitados, sigue sendo máis barato con diferencia de toda a contorna, tanto é así que veña moitísima xente de Santiago, e cos novos precios exactamente igual, porque de risa o que se paga, sinceramente, e iso non é un imposto,
Non hai que enganar aos ciudadanos, insisto, hai que falar con propiedade. Un imposto é unha obligación, un IBI, un lixo, que eso sí que se va a subir, porque o manda o Goberno Central por lei. Eso sí que se va a subir. Estamos retrasándolo todo o que podemos. Estamos traballando tamén en esas ordenanzas, poñendo al día tamén as ordenanzas. Efectivamente, Monse, pensamos exactamente igual. Un executivo ten que vir aquí a traballar e facer todo eso que acabo de relatar. Absolutamente todo. O que non entendo é porque en 16 anos non se fixo. Ahora que fixeron un montón de alcantarillado. Ostra, pois cuéntalo en Xermade, contao en o Ferreiriño, 42 anos esperando por él, contadeo tamén o dos Ferreiros, o dos Menecos. Bueno, te podería citar nas 13 parroquias sitios e sitios e sitios e sitios. Outra cosa que falaba con toda a razón do mundo o portavoz do BNG, o Camiño de Santiago, efectivamente estamos mirando unos fondos FEDER para arranxo do camiño, falabas de subvencións europeas, aí tes outra, efectivamente temos que facer accións de mellora. As que hemos feito son moi pequenas, evidentemente levamos aquí 2 anos, claro, que me comparedes 16 anos con 2, home, é un pouco forte. E tú, María, se pensabas que era o correcto, por que non o fixéchedes? O teu equipo de goberno tuvo 16 anos para facer todo iso. Asfaltar, se credes que é o normal, por que non o fixéchedes? Era tan fácil como poñerse a facelo. Estivo invertido no alcantarillado, como te expliquei, foi unha liña política. Bueno, pois os veciños non din eso, pero bueno, mirarei ese dato. Insisto, bueno, despois me di o portavoz, outra vez, non creo que lo diga con malicia, simplemente creo que non sabe lo que dice, en ese sentido, quero dicir. Ti, cando compras un baixo, compras todo o edificio? Me queres decir que os baixos que hai en Cacheiras, a xente compre toda a propiedade horizontal? A ver, vamos a ver, por favor. Hemos comprado unha nave que está con un proxecto de adecuación serio e riguroso para que os nosos maiores estén estupendamente e podemos levar, non me deixaría a secretaria a comprar esa nave. Aquí hai unos mecanismos que non che deixan facer todo o que ti queiras, aínda que a veces sexa polo ben da veciñanza. Evidentemente, ti cando compras un baixo non compras todo o edificio. Compras un baixo e haces a reforma, presentas un proxecto no Concello, se nun Concello, de adecuación. Como me dis agora eso, de verdade, que xa o lín en alguna parte e de verdade. Non confundades a xente. Non confundades a xente. Eso é pleno dominio do Concello. Pode executar calquera obra e non necesito comprar o inmoble de abaixo. Non o preciso. Non o preciso. Se non, non o compraría. Insisto, aquí temos unos grandes profesionais, habilitados nacionais, por certo. Polo tanto, eu, de verdade, os agradecería a seriedade. Me poño a disposición vosa, como sempre. Queredes unha xunta de portavoces? Para falar, bueno, os puntos que xa os respostei, non hai ningún problema. É todo, además, de dominio público. Tanto é así que eles dous, o PSOE e o BNG, fixeron sendas notas dicindo que o Concello estaba anclado. Bueno, yo, despois do que acabades de escoitar, además, que o que medible non é opinable, podedes ir a verlo. Estades nas mesas de contrataciones, que decir eso é unha burrada como unha casa. Pero bueno, vos saberedes. Queredes unha xunta de portavoces? A solicitades como ten que ser, por rexistro, con unha orde do día, en tempo e forma, e que a secretaria vexa que se corresponde, e eu non teño ningún problema. Es que nunca tuve, cando me escribeu a portavoz socialista, no, pero a tedes que pedir ben. A tedes que pedir ben, igual que as mocións. Non se pedeu correctamente, e aí tes a resposta. Non é certo. Sí, é certo, e é comprobable. Visto o escrito dos portavozas municipais, indicando os puntos da orde do día da Xunta de Portavoces solicitando, segundo se detalla a continuación, aquí hai 7 puntos que os acabo de respostar, se credes os leo, considerando que con carácter xeral os asuntos relacionados non dan cumprimento ao exixido no artigo 16A1 do RON, a non ser de competencia plenaria, isto afirmo eu, pero este documento non é aboro eu, como tú mesmo ben sabes.
Home, como todo, e en todos os concellos del mundo. No, pero esta redacción é de servicio de secretaría, lóxicamente. Considerando que con carácter xeral os asuntos relacionados non dan cumprimento ao exixido no artigo 16A1 do RON, ao non ser de competencia plenaria, a lo menos tal e como se plantean, non podendo, polo tanto, dar lugar á convocatoria da Xunta de Portavoces solicitada, facéndose constar, en todo caso, a modo meramente informativo, a seguinte información. E me pongo a respostar punto número 1, punto número 2, punto número 3, se queredes os leo, punto número 4, 5, 6 e 7. Como se desprende das actuacións e investimentos que se veñen realizando dende xuño de 2023, cabe salientar, bueno, isto era como continuación das respostas. Non é verdade o que estás dicindo, e está por escrito. E ti deberías de saber, porque estuviste aquí como concelleira, que este tipo... Pero vamos a ver, es que vos necesitabades unha xunta de portavoces porque tiñades que pactar as cousas, as votacións. Compartíades goberno con outro grupo político. Non compares esta situación. Era un mecanismo que utilizábades para intentar a trancas e a barrancas sacar os asuntos adiante. Non che confundas, non confundas a xente. Queredes unha xunta de portavoces? Pois pedirla debidamente, eu non teño ningún problema. Xa digo, a xunta de portavoces que tuvimos polo incidente informático me a solicitou de récord a portavoz socialista e dije, vale, sen ningún problema. E os convoquei. Es que eu non teño ningún impedimento. Non os afanéis en dar unha imaxe de mí que non se corresponde. Sou unha persona institucional, veño das instituciones e as coñezo, tanto a Xunta como o Parlamento de Galicia. As coñezo perfectamente, al dedillo, sei o que teño que facer. Tanto é así, que se non, xa me hubieras metido no xulgado. Evidentemente, por incumplimientos. Es que é obvio. Bueno, aquí non hai votacións. Sabedes que un pleno... Bueno, é un brindis ao sol. Gracias de novo ao Grupo Socialista pola oportunidade de recordar todo o que levamos executado ata día de hoxe. Insisto, tedes a mano tendida. Si queredes comentarme algo, dicirme algo, es que non teño ningún inconvinte, pero xente que ni siquiera se dirixe a mí, que veña a dicir, es que non temos boa relación, bueno, eu, querida, pois a lo mellor es que non che callo ben, que pode ser, e sería lícito, non hai ningún problema. Non estou aquí para caerlle ben a xente, estou aquí para executar un traballo de xestión, que é o que estamos intentando facer, a pesar de os moitos atrancos que tivemos, que espero que non sigamos tendo. Así que, bueno, pois moitísimas gracias e bo día a todos.